Sí. Bueno, pois bos días a todos e a todas. Abrimos este pleno extraordinario que ten como primer punto do día a aprobación si procede da acta da que foi sesión ordinaria do 29 de xullo. Se non hai nada que suxerir sobre a mesma, dámolo aprobado por asentimento. O punto segundo e o terceiro, se lle parece, os vamos a ver en conxunto porque dous se tratan de dous erros materiais no plan xeral de ordenación municipal. Un é a ubicación da mámoa de Coroso, que ademais é un requerimento que fai a Dirección Xeral de Patrimonio para que a poñamos no seu lugar adecuado, é dicir, no plan xeral está ubicada no lugar que non lle corresponde físicamente na realidade e, polo tanto, afecta, lóxicamente, as exixencias do plan en toda a zona da súa influencia. E, por outra parte, o que son os lindes do Concello co Concello da Pobra, é dicir, o plan xeral hai terreos prácticamente pois
creo que 40 hectáreas que non figuran dentro do plan xeral cando, en realidad, están dentro dos lindes e límites do noso Concello. Polo tanto, que se pretende incorporalos ca mesma clasificación, lóxicamente, que ten o resto do chan en aquelas inmediacións que é de protección forestal. Polo tanto, eses son os dous puntos. Se hai grupos que deseen intervir, pois, señor Vila, está. Moitas gracias, señor alcalde. Bo día a todos. Señor alcalde. Sí, pero non lle vin que pedir a vostede a... Sí, pois ten a palabra, señor Vázquez Cobas. Perdone, señor Vilas, non lle vira. Grazas, señor alcalde. Bueno, señor alcalde, parece ser que este erro da mámoa de Coroso veu porque unha petición de licencia de obra, entonces Patrimonio lle denegou porque tiña a mámoa mal, bueno, ali, según estaba no plan xeral. Ahora, parece que se vai corrixir isto. Nós non temos problema ningún. O que nos gustaría é que se tomaran as cautelas que xa veñen no propio informe para proteger ese ben patrimonial. Entón, que a licencia, que tamén que vaya un pouco, en fin, non sei se condicionada, ao mantemento dese ben cultural e todo isto. Aquí fai algunhas propostas que dice que podía quedar como ornamental e tal, pero nós creo que debemos de procurar que se conserve ese patrimonio que é de todas e de todos. Mas nada, moitas gracias. Bueno, e con respecto das forcadas, parece ser que non solamente é isto, que hai tamén outro trozo que tamén queda metido na Pobra. Entón, ao mellor había que mirar tamén ese outro anaco. Mais nada, gracias. De todas formas, o acordo é que se corrixa nos límites reais do Concello. Polo tanto, unha vez modificados os plans, tamén se pondrán e se enviarán á Xunta de Galicia para o seu conocimiento. Señor Vila. Gracias, señor alcalde. Novamente, boa tarde a todos. Bueno, xa mañán nos chegou aquí unha documentación, entonces variou un pouco a nosa intervención con respecto ao tema da mámoa de Coroso. Resulta que con respecto a esta modificación queremos aclarar que este procedimento xa está resolto a través dun expediente que se presentou o 30 de abril do 2019 na Dirección Xeral de Patrimonio Cultural que saeu da Consellería de Cultura e Turismo o día 8 de xullo do 2019. É que esta documentación sobra no Concello de Ribeira desde o día 11 de xullo do 2019, coa resolución da Xunta de Galicia, Consellería de Cultura e Turismo, Sección de Arqueoloxía, expediente realizado a instancias de José Vicente Domínguez, co resultado de que o Servicio de Inventario e o Concello deberán proceder á modificación da delimitación do xacemento na planimetría da normativa de aplicación. Bueno, non sabemos que pasou aquí, se non hai comunicación entre os distintos departamentos do Concello ou que ocorre. Eu creo que debemos de ateñernos á resolución do expediente 9107 que teño aquí comigo. Gracias. Bueno, con respecto ao tema dos forcados, xa que vai todo no mismo tema, se quer facilitolle a copia do expediente este que me facilitaron agora a mañá. Pásolle a copia, se quer. Iso leva moito tempo. Iso é o que move precisamente a maquinaria do Concello. Non sei por que usted, porque hoxe non se trasladou ningún documento máis. Non sei por que usted non tiña no seu poder. No, este documento non forma parte do... é un procedimento aparte. Pero vamos a ver, é que eu creo que vostede non entendeu todavía o que hoxe estamos aquí a acordar é porque se iniciou. Simplemente unha cousa é a cuestión da Dirección Xeral de Patrimonio e outra o que ten que correxir o Concello. O Concello o que ten que facer é poñer a mámoa no seu sitio. O resto de... E iso só se fai mediante un cambio urbanístico que non pode facer a Dirección Xeral, que non pode facer a Xunta, nin pode facer a Unión Europea, non pode facer ninguén. Só poden facer vostedes en este acto que por eso se trae aquí. É dicir, o resto claro que o temos moi claro. Eso foi a iniciativa de un particular, se quer que lle explique no seu momento, porque aí hai varias digamos,
varias informacións pedidas sobre o mesmo sitio, eso chegou incluso a un contencioso porque había o que era diferentes planos, 5.000, 2.000, había que aclarar que as dos planos tiña valor porque non podía construir en outro non, foi á xusticia, ganou, e ao seguir cos trámites da licencia é a Dirección Xeral a que pon as condicións e lle di, oiga, pero isto non está ben situado, por iso que estamos facendo hoxe como acto do Concello simplemente é poñelo no seu sitio, non outra cousa, non outra cousa. Entonces, son cousas compatibles e que non teñen que ver unha ca outra. Señor Vicente Mariño, ten. No, perdón, señor alcalde. Perdón, que era? Quería comentar o tema do expediente dos forcados. Pois comente. Gracias. Bueno, aquí temos constancia de que o terreno serían 40 hectáreas o que faltaría por recuperar en esa zona dos forcados, non as 29 hectáreas con 25 que se nos propón aquí. Entonces, señor alcalde, se usted quer o noso voto favorable, procedas a delimitar o terreno municipal de Ribeira conforme á realidade dos terrenos de titularidade da Comunidade de Montes de Oleiros, porque ese terreno é do monte veciñal dos comuneros de Oleiros. Constatado o erro que había na grafía dos lindes entre o Concello de Ribeira e o da Pobra de Camiñal, estimamos que se deben de recuperar as 40 hectáreas que forman parte do Concello e que están reflexados nos planos do catastro e que son ratificados pola comunidade veciñal no outeiro do Raposo. Temos aquí un plano que o refrenda. Señor Vilas, explícolle, vamos a ver. Aquí hai un erro no plan xeral nun momento en que había, digamos, non sei se esa foi a razón ou non, un conflito de lindes ca Pobra do Caramiñal. Ese conflito de lindes está solucionado por unha sentencia do Tribunal Supremo e está feita a acta de apeo, onde se di exactamente cales son os límites do Concello de Ribeira, cales son os da Puebla, está presente o Instituto Geográfico Nacional e o único que agora estamos facendo é adecuar todo o plan xeral ao que son os lindes co Concello da Pobra do Caramiñal. Efectivamente, hai unha cuestión que pode levar á confusión, que é a que vostede pon en conocimiento, é que ese, digamos, cambios é maior que o terreno que vostede di, pero o acordo plenario que non excluye esa franja de 292.000 metros cuadrados é que o plan xeral de ordenación municipal do Concello de Ribeira recolla os límites reais do Concello de Ribeira, ese é o acordo. Bueno, pero de todas formas, falta este trozo de terreno. O acordo é que todo o que é Ribeira figure no plan xeral. Todo o que é Ribeira. Aquí se fixo unha mención a un terreo concreto, porque ese terreo concreto vai unha infraestructura básica como é o Parque Eólico Singular, que xa o ten en Puebla e xa o ten o Son. E o Parque Eólico Singular de Ribeira, se algún día o ten, ese molinillo vai precisamente en ese lugar. En ese lugar que se adapta, que é polo que se ve o fallo da norma, cando se vai a informar e di, pero aquí isto non figura, non. Entonces o acordo non é só arranxar ese, o acordo é arranxar todo o que son os límites reais do Concello de Ribeira co da Pobra. Ou 40 ou 100.000. Ou 100.000, non é un problema de hectáreas, que se recolla basicamente o que é o noso límite municipal. Señor Vicente Mariño, tiña a palabra. Muchas gracias, señor alcalde. Recoja lo que es nuestro, para empezar, y eso está bien. Respecto a lo de la Mamo de Coroso, claro, desconocía, no iba a intervenir, pero desconocía lo que el señor Vilas estaba diciendo, si es así, pero bueno, con la explicación que le dio el señor Vilas también ya me aclaró un poco. Entiendo que el 11 de julio se notificó por parte de Patrimonio al Ayuntamiento que estaba resuelto ese tema, ¿no? Lo de la Mamua. Y entonces el Ayuntamiento tendría que notificar a Patrimonio la ubicación exacta, por eso lo trae usted al Pleno, lo que dijo, porque claro, si no ya le iba a decir a usted que el Departamento Jurídico y Urbanístico estaban o usted en off con ellos o ellos con usted, pero bueno, ya lo aclaró ahí que tenía que venir por ser esa modificación, nada más.
Pasamos a votación por puntos. Punto segundo, que é a modificación ubicación exacta da mámoa de Coroso e a adopción dos acordos que procedan. Votos a favor. O punto segundo, gracias, unanimidade, sería o recoller os lindes do Concello de Ribeira co Concello da Pobra no lugar dos forcados e donde corresponda ao plan xeral. Votos a favor. Unanimidade. Pasamos ao punto terceiro a cuarto, que tamén vámonos a discutir conxuntamente, porque un é consecuencia do outro. Por unha parte é o que é a modificación 51 da base do orzamento, que é para poder firmar un convenio ca Universidade de Santiago. É a primeira posibilidade de ter unha sede permanente do que é o seu ciclo de formación, o cuarto ciclo para persoas maiores de 50 anos sin que se teñan que desplazar a Santiago. É a primeira sede fora da propia sede de Santiago de Compostela. E o punto seguinte pois é simplemente a aprobación dunha transferencia de créditos para poder dar virtualidade a este acordo. É unha transferencia de créditos de 11.670.000 euros aproximadamente. Entonces, os grupos que deseen intervir, se hai algún. Sí, señor Ferrón. Hola, bo día. Primeiramente quería decir que, vamos a ver, a noso entender nos parece un pouco desmesurado que un pleno extraordinario se plantese con 11 puntos do día. Entón, a nosa pregunta sería cantos dos 11 puntos obrigaban pola urxencia a figurar nun pleno extraordinario en agosto. E non sendo así, pois non parece o máis lóxico que así fose. Se nos entrega aos concelleiros, e a min en concreto, un exceso de información o luns ou martes. O luns ou martes recibín como uns 500 folios. Seguimos igual, que non se facilita isto en formato digital, e máis os 500 folios, a maioría escritos por unha sola cara. Tampouco, entón, se isto se pasase en formato digital, sería máis manexable, sería máis traballable por parte dos grupos da oposición e dos concelleiros en xeral, e entón o agradecíamos tanto ás concelleiras como ao medio ambiente, que así se fixera, creemos nosotros. Se cumpren cos prazos legais, obviamente, porque supoño que se me vai de contestar isto, se cumpren cos prazos legais entregándose a documentación os 500 folios o luns ou martes, pero o que pedimos é que haxa máis generosidade para adiantar todo o posible a información disponible. Cando a información este disponible, que xa se nos entregue aos grupos da oposición e non agardar a que se adiante os plazos, que creo que son en 3 días, porque evidentemente se dificulta moito o traballo polo que fomos elexindo e polo que incluso estamos cobrando por exercer por delegación da soberanía popular. Entenderás entonces neste pleno do que vou a falar a continuación, algunhas cousas que vou a falar a continuación. Supoño que recibirei a comprensión deste pleno ante algúns ou moitos erros que seguramente vou cometer a hora de valorar a información da que teño, porque o de que dispoñemos porque non a puden valorar suficientemente. Entón, de antemán, en parte pola incompetencia de que está falando, pero en parte pola pouca facilitación dos canles para desenvolver o traballo como concelleiro, pois seguramente se verán incrementando os erros e imprecisións que se cometan. A parte de que isto se convoca este pleno tan denso para 1 da tarde, e seguramente non será a mellor hora para que temas que algúns creemos que son moi importantes sexan discutidos con suficiente calma, tal cantidad de puntos e desa importancia. Ben, ao respecto do tema do convenio ca universidade, a nosotros nos gustaría, xa digo, dentro da capacidade que tivemos o que tiven para informarme ao respecto desto, a nosotros nos gustaría que figurara con máis detalle os beneficios concretos para a Ribeira e onde se van a destinar esos 12.000 euros a maiores que son o que se fan, creo que nese convenio para a universidade. Entón, non é que, en principio, a nova nos parece unha boa nova, pero que tampouco temos toda a información que nos gustaría ter a hora de saber máis ou menos exactamente a onde se destinan esos 12.000 euros a maiores e que un pouco as expectativas ou as previsións que hai de aproveitamento deso en concreto por parte das veciñas e dos veciños de Ribeira.
pero non me manifesto polo de agora con respecto a intención de voto e vou agardar a informarme e enriquecerme máis que as intervencións do resto dos compañeiros e compañeiras e despois digamos que decidirei, ou decidirá Xube Ribeira, decidirei en nome de Xube Ribeira o voto que a nosa votación a este punto concreto. Moitas gracias. Sí, señor Vázquez Covas. Gracias, señor alcalde. Bueno, pois nos consideramos que é unha cosa moi importante. Temos experiencias en concellos limítrofes con nós, como é o caso de Rianxo. Isto é un motivo de satisfacción para nós, porque queremos colaborar e creo que isto contribúe a elo, ao envellecemento activo da nosa xente maior, que pode seguir formándose, e nos congratulamos de que haxa unha sede en Ribeira. Con respecto á transferencia de crédito, 11.000 euros non nos parece unha cantidad exagerada, nos parece ben, e, bueno, que teña unha larga vida, nada máis. Gracias. Señor Vilas, pois levanten a man, porque senón non os vexo ben cando non procuren ter o turno previsto e non se falan os demais. Porque así, senón me estou cometendo o erro eu por non velo. Señor Vilas, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Disculpe. Bueno, nós tamén nos congratulamos de que seamos sede deste ciclo da Universidade de Santiago de Compostela. E o que si queríamos saber é onde se van a desenvolver estes cursos, porque aquí pon nas dependencias municipais e queríamos saber en cales son. Gracias. Son o Lustres Rivas, que é onde se viñan desarrollando hasta agora. Señora Pouso, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Moi boa tarde a todos e a todas. Ben, valorando moi positivamente, como xa tamén ben se decía por parte de outros voceiros da oposición, este convenio a realizar ca Universidade de Santiago de Compostela, sabemos que é unha actividade que ten moi boa aceptación, unha actividade que no momento que se oferta, pois sempre hai maior demanda que oferta de prazas para participar en estas actividades formativas, co cual valorámoslo pois positivamente, porque así temos constancia pola boa acollida que ten e pola demanda que ten esta oferta formativa. O que non estamos de acordo é ca financiación que se vai facer. Por qué, señor alcalde? Non é que nos parezca excesivo esos 11.000 euros, pero sí, eu quen lle fala, e este grupo ten constancia de moitas queixas de falla de sinalización vial no Concello. Por lo tanto, non creemos oportuno nin conveniente de traer 11.000 euros desa partida cando hai moitas cousas que atender e moitas cousas que subsanar. Creo que ten recursos o orzamento municipal para detraer de outras partidas sin que ocasione ningún tipo de menoscabo nin deixe ningunha demanda veciñal sin atender. Eu si lle pido desde aquí que todas as demandas que ten en temas de sinalización vial que por favor as atenda, que é polo ben de todos. Máis nada e moitas gracias. Así señora Pouso, é así ben sendo, independientemente de que si había un sobrante, en este caso pola execución presupuestaria, se pudera facer desde esta partida precisamente. Mire, señor Ferrón, vamos a ver, a Xunta de Portavoces na que se dou conta, cando menos dos temas, e a partir de aí calquer concelleiro podía preguntar nas dependencias municipales, foi prácticamente fai 20 e tantos días. Fai 10 días eu lle comuniquei a todo o mundo que o pleno iba a ser o viernes, sendo o criterio do resto pois favorable, en canto ninguén me fixo unha sugerencia diferente, porque saben os grupos que cando por algunha imposibilidade de concelleiros ou por outras cousas prefieren outro horario, así se lle dá. Eu tiña dúas opcións. Hai cousas que creo que son sí ou sí teñense que facer agora, é dicir, os dous primeiros puntos son un erro material que evidentemente están afectando a ciudadanos, polo tanto creo que canto antes os puderamos traer pois era importante. Os dous puntos que agora tratamos, a Universidade empeza nunhas datas que ter firmado o convenio non é inmediato e, polo tanto, tamén urxía facelo agora. O tema da depuradora, o 1 de outubro, tiña que estar solucionado. O tema do POS, o 15 de setiembre, tiña que estar solucionado. Polo tanto, home, eu creo que a axuda no fogar leva tanto e tanto tempo esperando
que creo que era importante facelo. Independientemente deso, eu tiña outra opción. Cando chegue o mes de setiembre, meto 22 puntos de propostas do goberno e ás 12 da noite non se veu ningunha sola proposición ou ningún asunto de control ao goberno. Eu precisamente, se facemos isto, é para dar a posibilidade que os plenos ordinarios pois sean nos plenos donde se podan tratar importantes asuntos tamén de control ao goberno. Dito eso, a mí me gustaría que todos os concellos entregaran tan en tempo e con tanto tempo o que é a información como entrega este Concello, é dicir, seguimos a rajatabla algo que non se fixo durante os 30 anos de democracia, é dicir, o pleno está convocado, se non me equivoco, desde o miércoles, pero desde a semana anterior está convocada a comisión informativa, e, polo tanto, bueno, cando lle parezca que algunha documentación non figura ou que crea que debe solicitala, fale directamente cos servicios técnicos municipais, que xa lle digo que a súa obriga é atendelo e darlle toda o que queiran. O resto de componentes basicamente van a ir no propio convenio. Eu teño un escrito da universidade que se non llo pasaron podo llo pasar, pero donde xa llo aclaran, porque é unha documentación na ABIN, pero é a propia universidade a que fai o cálculo deses 11.000 euros que yo pasarei a todos os grupos, se é que non teñen xa a súa disposición. Dito eso, entonces, pasamos a votar o punto cuarto, que é a base 51, para poder firmar o convenio. Votos a favor. O punto unanimidade. O punto quinto sería, en este caso, a transferencia de crédito 8/2019. Votos a favor. 14. Votos en contra? 7. O seguinte punto, gracias a todos, o seguinte punto ten que ver con retomar o que foi unha actuación que empezou fai anos, que comenzou cunha permuta que o Concello de Ribeira fixo no seu momento a empresa Frinsa. Pasados os anos, nunha inspección de o que era ese consorcio de montes, se descubre que os lindes polos que foi feita a permuta con Frinsa pertenecían á comunidade de Montes de Artes. Desde aquela, o pleno deste Concello xa aprobou a permuta do mesmo número de metros que en aquel momento se lle habían permutado a empresa Frinsa. O problema que tiñamos é que era un monte consorciado, é dicir, era dominio público, e, polo tanto, para poder leválo adiante, facía falta unha descatalogación por parte da Xunta de Galicia. Gracias a Deus, esa descatalogación prodúxose para esta franxa de monte, polo tanto, ahora procede facer esa permuta, e o que nos pide tamén o que é a Xunta de Galicia é que fagamos ese deslinde plano topográfico desa zona para maior constancia. Entonces, se algún grupo desea intervir, señor Vilas, si ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, desde o Grupo Municipal Socialista imos a votar a favor da resolución do expediente de referencia que permite devolver aos veciños de Artes 26.381 metros cuadrados de monte comunal que foron permutados por un erro cometido no ano 1996, detectado pola comunidade veciñal no ano 97 e reclamado no 2009, e confirmado polo Concello de Ribeira no 2013. Que se proceda co cumprimento das condicións sinaladas polo director xeral de Planificación e Ordenación Forestal do 8 de agosto de 2019. O que si queríamos saber, señor alcalde, é o espacio destinado a depósito da auga de 155,53 metros cuadrados, se ten algunha servidumbre para pasar, que pasou con el. E tamén queríamos saber unha hectárea, unha hectárea que hai 1,6 a favor do motoclub Escol Ribeira, se sigue vixente ou non sigue vixente. Gracias. Vamos a ver, son dúas cousas diferentes. Ao que é o depósito non afecta, o servicio é por abaixo. Non me acordo ahora de memoria. O que se fixo é todo o linde, iso vai pola, digamos, pola cumbre, o límite actual
a Comunidade de Montes máis o que é do Concello, e o que se fixo foi simplemente trasladar esa línea hasta cumplir os 28.000 metros, e eran 18, 20 metros a todo o largo, e iso non influye en absoluto en ninguna das dúas infraestructuras que mencionou. De todas formas, si había unha autorización para ese motoclub no seu momento, que desconozco se o siguen usando ou non. Eu a veces vexo un movimento, pero non sei se é para o propio club. En todo caso, era temporal esa autorización, que non era vía concesión. Dito eso, pasamos a votar o expediente de permuta. Votos a favor? En contra? Abstencións? 8 abstencións, 13 a favor. Procuremos votar unha sola vez cada concelleiro. Abstencións serán? Abstencións? Entendín polo que vin desde aquí. A xestión da depuradora de Couso. Isto ben motivado polo que foi un escrito recibido por Aguas de Galicia, na que se lle comunica por parte de Aquaes que ten imposibilidade xurídica para explotar o sistema de saneamiento e depuración de Ribeira, cousa que viña facendo hasta o de agora por mor das obras, e que acaba precisamente en esa data. O motivo é que a obra de Ribeira non estaba catalogada como interese do Estado, e, polo tanto, unha sociedade do Estado non tiña capacidade xurídica para poder seguir xestionando esa depuradora. En vista deso, se vai a entregar a depuradora á Xunta de Galicia en esa data. A Xunta de Galicia ten o compromiso adquirido ante os veciños e ante este alcalde, e poste nas xuntas de seguimiento desa obra, e tamén nas reunións que ca nova responsable Teresa Gutiérrez tuvemos, pois de recoller simplemente esa infraestructura si está nas debidas condicións. Pero o que transmite a Xunta de Galicia ao Concello é: usted, a 31 de octubre, vai a ter que asumir o que son todas aquelas infraestructuras que levan hasta a depuradora, é dicir, bombeos, tanques de tormenta e colector xeral, con esa data, e dígame vostede si, a partir desa data, queren que a Xunta de Galicia gestione esa infraestructura ou que a gestione o Concello. Dito eso, só hai tres alternativas. A primeira, que esa obra non se recepcione pola Xunta, polo tanto, o Estado tería que seguir en tanto en cuanto se vira que hai algún tipo de obra de mal funcionamiento ou que non se fixo. Punto segundo, que a Xunta recepcione esa obra, que é cando lle dá a posibilidade ao Concello de ter a súa cesión. Si é así, o informe que eu lle trasladei é que, por razóns tanto administrativas como económicas como de outro tipo, o máis interesado en poder levar eso é o propio Concello. Por qué? Primeiro, polas razóns de poder seguir tendo a autonomía local e unha autonomía financiera importante ao gestionar, digamos, tanto os ingresos como os gastos desa infraestructura sin que venga outra administración a gestionar unha e outra cousa, e a capacidade de decisión á hora de o mismo pliego. Póñolle un exemplo: en estes momentos hai 8 personas por dedicación plena en esa depuradora. Ninguén lle garantizaría a este Concello que, se o leva a Xunta, non saquen concurso que sean 4, 5 ou 6 personas. É dicir, eu imagino que a Xunta o que quer é o mellor servicio, pero en todo caso esa decisión xa nunca a tomaría o Concello de Ribeira. A segunda das situacións, lógicamente, a Xunta se vai a financiar con un coeficiente de vertido. Ese coeficiente de vertido ten unha cuantía fija que vai a ser igual, sálgalle en 5 ou sálgalle en 6. Pero aparte eso levaría unha triple
digamos, imposición impositiva, por valga a redundancia, no propio Concello. Por unha parte, estamos a falar solo do que é a depuradora, que se xestionaría pola Xunta co coeficiente de vertido da Xunta. Por outra parte, temos o que é o vertido industrial, que tendría que, por outra parte, cobrarse diferenciadamente a eses usuarios, porque unha en parte da red, e, por outra parte, toda a depuradora de Corrubedo, que tendría que asumir o Concello, porque xa a ten asumida, levaría, digamos, outra diferencia fiscal importante entre esas tres. Pero despois hai unha cuestión importante que eu creo que, cando estuvo o técnico, calqueira de vostedes pudo entender, que, basicamente, dos gastos totales de esa infraestructura, o 60% son gastos que se producen fora da depuradora, co cual teríamos los que asumir todos os ciudadanos de Ribeira por outro cauce. Por qué? Porque son gastos enerxéticos, é dicir, desde as Carolinas, contando os bombeos de todos os que hai, o de Fonteseca, o da Meixida, o do Touro, o de Areiros, o de Aguiño, o coste é un 60% do total. Que quer dicir eso? Que eses costes non entrarían dentro dos da Xunta, porque é o que nos está a dicir que nós temos que recoller, e teríamos tamén que poñer unha imposición o Concello por outro lado. Polo tanto, por razóns meramente, en este caso, de capacidade de decisión do Concello, de ter todo o ciclo da agua, de que no ano 2025 sea o Concello o que decida xa calquera outro tipo de gestión, por economía propia de escala, é dicir, a unha empresa que agora que se lle diga que vai a levar por unha parte o que é a Xunta levaría o seu, e por outra parte que se lle diga que leva independientemente o que son os bombeos, cando o permiso de vertidos é único, dificilmente vexo que pudera ser interesante para unha segunda empresa, non? Porque os conflitos poderían darse. Polo tanto, eu creo que esa infraestructura hai que gestionala sempre de forma conxunta, sea o Concello ou sea a Xunta, e xa yo anticipo. Se o voto é negativo, o que lle vou a decir á Xunta, collan vostedes todo, porque, volvo a repetir, asuntos como o permiso de vertidos é conxunto, e, polo tanto, ao final sería unha pelea entre dúas administracións, non? Entonces, dito eso, habrá un tema que preocupe aos veciños. Básicamente, en estes momentos, a empresa que está prestando o servicio lle están pagando uns 900 e pico mil euros ao ano. Co cual, se sumamos os 170 ou 200.000 de Corrubedo, o coste total de ese servicio vai a ser 1.200.000, do cual o Concello xa está asumindo 200.000, pero a partir de aí saldrá a licitación, veremos a baixa que temos, pero ese vai a ser, en números gordos e gruesos, o montante total do que aquí estamos a facer. Por que digo que o Concello perdería capacidade financiera? Primeiro, porque esos ingresos directamente os facería a Xunta. Segundo, porque esos ingresos da Xunta vainos a facer independientemente de que se lle vale 5 que 6. O Concello non. O Concello aprobará unha ordenanza que no seu momento determinado, unha vez que salga a licitación e sepamos o precio certo, se adecuará a que o que costa é o que veciño paga. Pero ademais hai unha cuestión, é como Sogama, é dicir, no momento que dependes de outra administración, mañán acordan que o coeficiente de vertido é outro, o Concello non ten nada que decir. Suben de 400.000 euros, por poñer un exemplo, a Xunta a 700.000, e o Concello aí non ten nada que decir. Lle vai a chegar un recibo a cada veciño sobre o que non temos control. Aquí tendrá sempre o control o Pleno, polo tanto o Pleno é o que vai a fijar o coste real que lle vai a salir a cada veciño. Por lo tanto, creo que entre as opcións que se dan, a máis beneficiosa para este Concello é que sea o propio Concello que non perda a súa capacidade de decisión, que se faga unha gestión conxunta, que ademais técnicamente creo que é a única viable, e por outra parte, o que eu creo que preocupa a todo o mundo, é que simplemente esa infraestructura, que quen a recepciona é a Xunta, non o Concello, antes de que se ceda a este Concello, teña
que estar, evidentemente, evaluada en as condicións adecuadas para que o podamos coller. Dito iso é o que se pretende. Houve unha emenda tamén do Bloque Nacionalista Galego que despois pasaremos a debatir. Así que os grupos que deseen intervir, señor Ferrón, ten a palabra. Ben, en xeral, como liña xeral argumental política, en Suma Ribeira mantemos unha postura xeral de propiciar a municipalización dos servicios municipales, sempre que o vexamos factible. Porque, bueno, pues entre outras cousas, sin alongarme neste aspecto, pensamos que a xestión pública debe ser e debe ser eficiente cando compite tamén con empresas privadas, sempre que presten os servicios coa mesma calidade e con semellantes condicións e dereitos laborais para as traballadoras. Queremos amosar sobre este tema da depuradora o noso descontento e discrepancia co xeito con que se está a levar adiante a entrega de todo este complexo de dar ao Concello, ou ao Concello e a Xunta de Galicia, ou a Xunta de Galicia, e proceder ao comezo do cobro a veciñanza de Ribeira das taxas correspondentes dunha depuración de residuos urbanos. Para a data en a que se propón o traspaso de competencias, a transferencia de competencias, entendemos que o complexo sistema aínda non vai ter demostrada na práctica o seu correcto funcionamento integral, sin ningunha seguridade de que o grave problema, por exemplo, dos cheirumes, vai a estar resolto. Pensamos que a estas alturas xa deberíamos estar todas as ribeirenses informadas do coste aproximado que nos vai repercutir nos nosos recibos. Pero por sensible que sexa este tema, que vou tratar agora, non podemos silenciar a nosa fonda preocupación en Suma Ribeira pola inseguridade que a día de hoxe temos sobre a real imposibilidade de que residuos industriales podan contaminar os residuos urbanos, prexudicando o bo funcionamento do sistema EDAR, facendo crónico posiblemente o mal dos cheirumes e quizáis incrementando custes do que debe ser exclusivamente a depuración de residuos urbanos. Queremos manifestar que Suma Ribeira pensa presentar, desexo presentar a este pleno unha proposición, seguramente para o mes que ven, ou esperamos que para o mes que ven, na que se argumenta a necesidade de solicitar formalmente a COAES unha moratoria na entrega deste complexo EDAR, que para 1 de xaneiro de 2020 terá a súa eficacia global insuficientemente probada ao noso entender. Ben, nestas circunstancias, e como sempre vou estar espreitante as argumentacións dos outros compañeiros dos grupos políticos, aínda que só sexa para simbolizar o noso rexeitamento a como, a noso entender, se nos quere entregar este complexo e custoso sistema inacabado aos veciños, ao fin e a cabo, e aínda que somos conscientes de que o que hoxe se decide se xestiona o Concello ou a Xunta Depuradora de Couso, por todo exposto, en principio este concelleiro de Suma Ribeira vai votar que non a solicitude de xestión polo Concello de Depuradora de Couso, xa digo, aínda que só parezca un tema simbólico. Permítame tamén decir que o señor alcalde vostede nos alerta sobre que a Consellería podería cobrar máis canon do que realmente se costa. Permítame decir en tono cordial que vostede terá a seguridade de que mentres na Xunta este o Partido Popular nunca nos vai a castigar o Concello de Ribeira con cobrarnos máis, ou usted non o permitirá, con cobrarnos máis do que realmente costa o servicio. Entón, que aínda que hai quenes desexamos que non continue o Partido Popular, vostede debería estar moi tranquilo con que se xestiona o Partido Popular a Xunta de Galicia, en ningún momento se vai perxudicar ningún céntimo os bolsillos dos ribeirenses e das ribeirenses. Moitas gracias. Gracias. Como Charcarrillo está ben, pero eu creo que me expliquei suficientemente. O coeficiente de vertidos ten un cálculo que é aquel, que ronda os 400.000 euros. Había que mirar recibo por recibo entre 380 e 450.000 euros. Eso é o que vai a recaudar a Xunta, independientemente que a depuradora lle sala en 200.000 ou lle salga no 1.000.000. Eso son cuestións que non teñen que ver. Cuestión diferente ao Concello. O Concello ten que adaptar as súas tasas ou os seus precios públicos aos costes deses servicios. E, polo tanto, nós o que si garantizamos é que
o que nos coste é o que lle vamos a cobrar ao veciño. A Xunta é diferente a súa financiación. O coeficiente de vertido ten unha fórmula de ingreso e o gasto é o que lle vai a costar a depuradora. Vai a recaudar exactamente o mismo, lle coste 400.000 euros que lle coste 300. Simplemente decir dúas cousas para que clarificar o debate ao resto dos grupos. Vamos a ver, este é un sistema integral de depuración. Se hai un fallo no sistema en Couso, un fallo que xa din que é altamente improbable, tamén era en Kioto ou por ali, pero, é dicir, é dos que non se dá, eso, antes de que explote todo eso, ese saneamento por aí, aliviaría en un momento determinado polo residuo industrial. Correcto. Da mesma, eso é para unha situación super de emergencia que nin se dá, nin se dou en ninguna planta que eu conozca. Pero por calquer razón, imaginando, está previsto que o sistema, antes de que colapse, que pudera aliviar polo Touro. Da mesma forma, o sistema de Touro, é dicir, o industrial, ten un alivio á red xeral. Ese alivio moi poucas veces funcionou. Si é verdad que en algunha vez funcionou. Se corrigeu para que esa situación non se pudera dar ou que a posibilidade que se dea sea moi alta, pero os alivios sempre van a existir, é dicir, cando hai un problema de bombeo, cando hai algo, por algún lado ten que salir, se non sale polas tapas para arriba ou sale polas casas. Por lo tanto, eso está previsto. Hai unha obra que é a que vai a garantizar, ou así non lo din os técnicos, porque sempre hai que matizar, e para eso está feita, o 100% de que nin vai a aliviar nunca o industrial ao que é o doméstico, que é a obra de Avenida de Ferrol, que está sendo licitada pola Xunta de Galicia, que é a complementaria da que nós tamén xa licitamos, que é a separación de pluviales do polígono industrial. É dicir, se separan no propio polígono industrial e se separan no que é toda a Avenida de Ferrol. Por lo tanto, a posibilidade de que se dera tería que ser casi nunha catástrofe. Por qué? Porque, primeiro, terían que estar en ese momento en carga e botando toda o que é a súa produción as empresas do polígono, e tería que darse unhas chuvias absolutamente torrenciales hasta o día que fagamos a obra, porque o día que se fagamos a obra, as chuvias xa van a ir polo outro lado. Por lo tanto, o único que hai que controlar é o residuo industrial que está calculado para que non rebose ao domiciliario. Por lo tanto, son dous sistemas que son independentes e que en ningún momento deberan interferirse un ao outro. O resto dos grupos, sí, señor Pérez Barral, perdón. Gracias, señor alcalde. Hoxe ven a pleno un asunto que é de vital importancia social para a veciñanza de Ribeira e das súas parroquias, mas tamén é un tema de importancia desde o punto de vista ambiental para o noso medio natural. Vaya por diante que o saneamento é para o BNG algo prioritario, que Ribeira conte con necesario saneamento integral das súas augas residuais e pluviais é algo fundamental. Agora ben, entendemos que non se pode facer de calquera xeito ou de calquera maneira, senón que debemos respetar e potenciar a riqueza e o patrimonio do seu entorno. Gustaríame facer un breve repaso histórico e cronolóxico, porque estamos falando do sistema de depuración das augas do Concello, e porque a causa merece ser contextualizada convenientemente para que todas as persoas que están aquí presentes e as que nos están escoitando poidan comprender como se chegou até esta situación, pois as cousas non pasan por designio divino, como poden supoñer, senón que derivan das decisións políticas adoptadas no seu momento. Ano 1997. Entraba en funcionamento a decantadora do Touro, algo que tentou minimizar as graves verteduras que se viñan producindo desde antes desa data. A obra encareceuse un 20% e en moi pouco tempo demostrouse que esta infraestructura estaba obsoleta e era incapaz de sanear as verteduras. En 2007 aprobábase un acordo por unanimidade desta corporación nunha sesión plenaria na que se acordaba solicitar á Xunta de Galiza unha planta depuradora específica para os residuos do polígono industrial, pero o Executivo do Partido Popular, encabezado por Torres Colomer, e con vostede, señor Ruiz, lembrará, estaba no Parlamento de Galiza, foron incapaces de conseguila e de executala.
Tras moitas iniciativas do Bloque en diferentes institucións preguntando sobre trámites e exixindo solucións ás verteduras que se producían no municipio, chegamos ao ano 2012, no que se licitan as obras da estación depuradora de aguas residuais que hoxe está en Couso. 22 anos dende que gobernaba o Partido Popular. 22 anos é o tempo que lles levou sacar a licitación unha depuradora que contase cuns mínimos parámetros de calidade para evitar as verteduras no mar. Debemos dicir, desde o BNG, que sempre optamos por outro modelo, vostedes coñéceno, sendo o único grupo político que presentou alegacións ao proxecto feito e que hoxe está construído. Tiñamos e temos un sistema de depuración diametralmente oposto ao que se presentou por parte do Partido Popular. O modelo do BNG supoñía un menor gravame para as arcas municipais e, polo tanto, para a veciñanza. O noso modelo eran depuradoras máis pequenas e unha específica para o polígono industrial. Tal e como recomenda tamén a Unión Europea, este modelo implicaría un menor custo de bombeos ao non ter que trasladar residuos durante 13 kilómetros e 7 tanques de tormenta. Quero lembrar tamén que estamos en 2019, como vostede di, aínda non se fixeron as obras para separar as augas residuais específicas do polígono industrial. Pois ben, chegamos a 2016, tras varias ameazas da Unión Europea por incumprir as directivas de saneamento das augas e tras termos investido máis de 20 millóns de euros nunha infraestructura fundamental para o medio natural, a depuradora, lonxe de comenzar o seu funcionamento entre aplausos da veciñanza, esta provocou todo ao contrario, un profundo rexeitamento e levantamento social polos gravísimos problemas que se foron sucedendo desde entón. Pouco antes de chegar á tempada estival do 2016, o sistema comezou a provocar uns fortes cheiros que impedían respirar a veciñanza das zonas nas que se producían. Lembro que foi no mes de agosto dese ano cando o BNG comezou a facer un intenso traballo. Lembrarán tamén vostedes o antigo concelleiro e compañeiro Antón Parada, que registraba unha iniciativa nesta corporación para demandar o saneamento das verteduras que se producían na praia da Meixida e dos Mosqueiros, e incluso chamaba ao Seprona para que se investigase as causas deses profundos fedores. A partir diso, os cheiros comezan a estenderse a outros lugares, como Touro, Mosqueiros, Castiñeiras, Areeiros e diversas zonas de Aguiño, e comezan a causar os trastornos importantes que a veciñanza ben coñece, pois aínda, coas ventás pechadas, se estaban producindo absolutamente cheiros insoportables que se prolongaban no tempo. En decembro dese mesmo ano, presentábase máis dun milleiro de sinaturas exixindo unha solución a ese problema. E desde o Bloque, sempre desde o comezo, comprometémonos públicamente con que o sistema de depuración tiña que funcionar correctamente e sen causar molestias á veciñanza. Polo que dicíamos, e seguimos dicindo, que non se pode recepcionar a obra ata que todo funcione correctamente, e iso ten que estar verificado. En febreiro de 2017, tamén lembrarán, porque fomos acompañados por toda a corporación e máis de técnicos especializados, fomos comprobar o sistema da EDAR. Ao longo de 2017 e 2018 non vou a enumerar as numerosas iniciativas que presentamos para que se canalizasen as verteduras, que se investigasen os cheiros dos tanques de tormenta, dos areeiros, e que non se producisen verteduras ao río Listres, que se quedaban estancados por mor da falta de canle fluvial. Tamén denunciamos en numerosas ocasións a opacidade e a falta de transparencia na adopción das solucións, pois a pesar de pedilo, este grupo, o Grupo do Bloque Nacionalista Galego, non obtivo un calendario detallado das actuacións e dos prazos establecidos para a realización das obras de subsanación destes erros. É flagrante que unha infraestructura que custou 20 millóns de euros provoque problemas como os que levo mencionado, e por mor dunha nefasta planificación se tivesen que gastar máis de 600.000 euros de cartos públicos para resolvelos. En definitiva, todo este extenso contexto lévame a dúas claras conclusións: que a xestión non puido ser peor por parte do Partido Popular, pero tamén de concelleiros e concelleiras que hoxe están no PBBI, como son a señora Elorduy, a señora Pouso ou o señor Mariño, que defenderonse en miramentos durante os últimos anos e que hoxe se votan diferente, que agardo que sí, sexa así, é por levarlle a contraria a vostede, señor Ruiz, e que provocaron un forte malestar, como xa mencionei. Por outro lado, o BNG sempre estivo a disposición da veciñanza comprometendo o seu traballo na procura de solucións axeitadas, lonxe de populismos e tamén de ideas peregrinas. Neste sentido, facemos esta proposta porque queremos e cremos que facemos un traballo serio, rigoroso e que permite chegar a solucións que sexan positivas para a veciñanza. Unha emenda que paso a ler que sería a de sustituir este acordo por esta emenda, o acordo de cesión para o mantemento e explotación do sistema de saneamento e depuración de Ribeira,
Levarase a cabo, unha vez feita, unha auditoría externa na que se comprobe que as obras comprometidas polas diferentes institucións están realizadas e os problemas detectados están solucionados. Os resultados desta auditoría serán presentados ante a veciñanza e os grupos da Corporación Municipal. Con ela, con esta emenda, o que procuramos é ter garantías suficientes non só para a veciñanza, que é a máis afectada, senón tamén para que os grupos da Corporación poidan votar un acordo como que se formula, que as obras estean efectuadas tal e como se comprometeron as diferentes institucións e que os problemas están resoltos. É importante, porque tamén a depuradora estaba rematada, pero detectaron os problemas unha vez se puxo a andar. Unha vez feita esta auditoría independente, estaríamos en disposición de asumir a xestión de EDAR, para a cal apostamos por constituir unha empresa pública que facilite a súa xestión. Vaya rematando, señor. Vou rematando. Sabemos que o modelo do Partido Popular é entregar as obras a licitación para que as xestionen empresas privadas, pero sabemos por onde nos leva ese camiño. Para non sair do Concello, vemos a nefasta xestión da Praza do Centenario, non? Que implicacións ten apostar por unha empresa pública e non sacalo a licitación? Pois que os beneficios obtidos por esa empresa voltarían ás arcas municipais e poden volver a investirse na mellora da rede de sumidoiros e de saneamento. Ademais, estaríamos poñendo as bases para que en 2024, cando remata a xestión a empresa de Viacua, poidamos asumir tamén o abastecemento de auga. Dirán vostedes que non se pode, que é complicado, mas están no goberno para traballar polo pobo e ninguén dixo que fose ser fácil. Eu convídolles a que procuren modelos de éxito, como fixo BNG nalgúns concellos nos que goberna, nos que se constituíron empresas públicas para diversos asuntos e os veciños e veciñas comproban os bons resultados. Remato e pídolles o seu voto favorable a esta emenda presentada por non renuncia a unha competencia que é propia da administración local como é o saneamento e aposta polas garantías antes de recepcionar a obra, que aposta por un modelo socialmente beneficioso para a súa xestión no futuro. Mais nada, moitas grazas. Foron importantes, imagínese o alcalde, despois de 22 anos, ao ano de estar na alcaldía, xa logra que saquen unha infraestructura de 17 millóns, e cando funciona mal, ainda consigue que saquen outros 700.000 euros. Por lo tanto, todos fomos importantes no que é ese servicio. O resto dos grupos, señor Vilas, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, se nos presenta aquí, efectivamente, unha patata caliente sobre o tema de recoller a EDAR, de asumir por parte do Concello a explotación dos colectores, interceptores e as súas infraestructuras asociadas. Desde o PSOE consideramos que se debe solicitar tamén o mantemento e explotación de EDAR por parte do Concello de Ribeira. Para elo consideramos que debe optarse, como ben comentou aquí o compañeiro do BNG, pola creación dunha empresa municipal EPEL que se faga cargo da xestión do servicio de saneamento para logo, cando venzan as concesións que hai actualmente, asumir o ciclo completo da auga co servicio externalizado de abastecimiento de auga. Pero nos encontramos con que a día de hoxe esta instalación sufre moitas deficiencias. Aínda no día de hoxe, Pedra Pateira, Areeiros, a Arqueta das Peteiras están sufrindo os efectos dunha mala instalación. Como non está acabada e sigue tamén o malestar veciñal, en tanto non este comprobada a eficacia da infraestructura, imos a votar en contra da recepción. O único informe válido é o sentir dos veciños. Cando este sentir sexa favorable, estaremos a favor. Nós consideramos que deberíamos de solicitar, como ben comentou o Xurxo Ferrón, unha moratoria, se é posible pedir esta moratoria. Con respecto aos comentarios tamén que houve aquí, de todos é sabido que nós denunciamos as deficiencias da instalación a través do senador e da parlamentaria que estuveron aquí acompañándonos, e de todos é sabido tamén a implicación para resolver e conseguir unhas partidas orzamentarias para resolver os problemas que tuvo este EDAR. Nós tamén presentamos alegacións ante este proxecto cando foi no 2008,
e apostábamos tamén por 3 depuradoras ecolóxicas. Con respecto ao tema da emenda, estaríamos de acordo na emenda se despois dos problemas detectados añadíramos en toda a infraestructura para estaren solucionados. Sin máis, moitas gracias. Vamos a ver dúas cousas. No momento en que chega a resolución deste Concello á Xunta, se é que non quer levar o propio Concello a xestión da depuradora, a Xunta vai a empezar a facer o único que pode facer, é dicir, o seu concurso, sacalo a concurso, para que intentar que 1 de xaneiro, a fecha máis cercana, empece a funcionar, pero xa funcionaría a través da Xunta. Eu entendo que tanto o punto segundo de alcaldía, que xa fala de recepcionar as obras se non teñen problema, como o que é o do presentado polo Bloque Nacionalista Galego é toda a infraestructura que se fixo, é dicir, sobre todo que o Concello non vai a asumir esa parte que nos di dos colectores, evidentemente, se non están ben. Ahora, hai 2 obras importantes que se están facendo en esa e non na depuradora, que son os venteos e a desodorización. Por lo tanto, eso é o que lle din que lle van a dar ao Concello sí ou sí. E o Concello é o que lle di se funciona correctamente, co cual, evidentemente, a parte da infraestructura, entre aspas, que menos me preocupa é a propia instalación da depuradora e si os servicios que levan hasta esa depuradora, que son os que basicamente deron os problemas. Por lo tanto, entendo que o que vai a ter que asumir o Concello é todo ou unha parte, e sea todo ou unha parte, vai a ter que ser cos informes técnicos exhaustivos de conforme está ben, senón os problemas que o solucionen quenes o crearon. Señor Mariño, ten a palabra. Señor alcalde, bueno, antes de nada, señor Pedro Barral, le guardo mucho respeto a usted. Usted menciona nuestras actuaciones en algún momento. Yo respeto lo que usted decía de mí y de nuestros compañeros. Yo le digo, bueno, bienvenido usted si hace oposición. Yo hasta ahora le veía como medio socio preferente, pero si coincidimos usted y yo, bienvenido sea. Usted conmigo hemos hablado y siempre tengo que agradecer mi respuesta con usted, pero bienvenido si hacemos usted y yo oposición. Señor alcalde, espere un momento. Él y yo. Señor alcalde, antes de nada, una mención que también se hacía respecto a la fecha de este pleno hace unos instantes. Yo le diría que hace unos días, por un WhatsApp, a mí se me comunicó día 23 a las 13 horas y punto. Sin ser de letras, no había ningún tipo de interrogante ni nada, o sea que yo creo que usted puede contar todas las milongas que quiera, pero yo creo que usted a lo mejor se va de vacaciones en septiembre, no lo sé, y usted quería pues adelantar el pleno a agosto y le importa 3 pimientos si algún concejal faltaba o no, y a lo mejor le venía muy bien para sus asuntos. Dicho esto, antes de que aquí nadie colapse, ni el sistema, ni ninguno de nosotros, el 31 de mayo del 2017 usted en prensa se recogía, dicho por usted, que la EDAR no se recepcionará mientras persistan los malos olores. ¿Se acuerda? Señor alcalde, le pregunto aquí si puede afirmar usted y su grupo si hay en algún momento, en este momento, en algún punto de la red, algún tipo de olor en la totalidad de la red. ¿Lo puede usted afirmar? Sí, no. Mire usted, hace unos años, una persona de su círculo cercana, siempre en Aguiño me mandaba algunos WhatsApps por aquel entonces diciendo a qué cheira en Aguiño, qué olores hay en Aguiño, de cuando se había trasladado la fábrica del Touro para allí. Usted prometió y habló en más de una ocasión que aquello se iba a solucionar en breve. Usted que visita Aguiño podrá comprobar que de vez en cuando sigue habiendo esos olores, con lo cual esto es otro problema más para ver que usted puede decir, puede afirmar lo que sea aquí, pero a veces la vida va por otro camino. Usted sabe, a raíz de las peticiones de vecinos, que se ha corregido, eso sí le voy a dar la razón, en gran medida el tramo, digamos, Touro-Areiros. Pero también le voy a decir que hay más vida que Touro-Areiros.
hay más vida en Pedrapateira, hay más vida en los vertidos al río Listres, hay más vida, podemos decir también, al lado de la estación, en la zona de la Graña, hay más vida que en ese tramo que también en estos días se estaba arreglando. Le invito a usted también que haga deporte allí en Pedrapateira y a lo mejor un día u otro lo podrá comprobar usted personalmente. Usted era consciente de ese problema, digamos, de salud pública y es conveniente bajar a esa arena, a ese terreno. Usted sabe, como había dicho más de una vez hace tiempo, que la depuradora iba a causar graves problemas y además iba a coincidir en fechas electorales. Para usted, el problema que causan los olores, yo creo que para usted es lo de menos. Fíjese en el detalle que una compañera suya en la pasada comisión informativa llegó a comparar este punto con el fallo de una lavadora. Vaya equipo, sí, vaya equipo. Ya me dirá usted qué comparación. Pues yo le digo, párense ustedes. Ya le digo qué comparación. Que una lavadora, cuando yo compro una lavadora, es un ejemplo, esa lavadora viene certificada, viene avalada, y es más, yo creo que esa lavadora no tiene pérdidas en la evacuación a la red de saneamiento. Había otra compañera suya que a raíz de la lavadora entendió el sistema de la depuradora. Sí, así va el tema. Señor alcalde, ¿qué me dice del río Listres? Usted se acuerda, como yo, que se limpiaba con bastante frecuencia. Después, cuando usted y yo a lo mejor tomábamos algún café, después dejábamos los cafés y se dejó de limpiar y además las cabezonerías hicieron que variáramos el curso del río. Señor alcalde, también le pregunto, y como ha dicho algún compañero de corporación, ¿cómo va a repercutir ese gasto también, digamos, energético en hacer ese tour turístico, digamos así, de todas las aguas fecales por todo el ayuntamiento? Ese tour de aguas fecales, ¿cómo va a repercutir ese tour en los vecinos? Es más, yo le diría, ahora ya concretando un punto, y también a colación de la enmienda del Grupo Nacionalista, yo le diría que en vista de esas obras que, como usted nos mencionaba el otro día, se han hecho, yo le pediría que hagamos una moratoria, como nuestro compañero Surso estaba diciendo, y concretemos. Por eso, en la enmienda del señor Pedro Varal, con todos los respetos, no veo que se concrete, ¿no? Está bien, pero no se concrete. Yo le diría, concretemos hasta, si quiere usted, hasta junio del 2020, a ver si de verdad esa red, como nos están indicando, está totalmente certificada, están certificados esos bombeos, están certificados todas esas canalizaciones, está certificado esa estación depuradora. Certificado me refiero a que fehacientemente no vemos, no olemos esos cheiros, olores o como usted quiera llamar. Y digo, en resumen, no carguemos también a los vecinos un problema que ellos no se han buscado. Entonces yo le pediría que esta decisión, este punto, hagamos, si se hace en algún momento esa recepción, para que hacerla, aplacemos a junio del 2020. Y yo, en la enmienda que ha presentado el señor Pedro Varal, con todos los respetos, yo votaría en contra por no concretar esa fecha, aunque a lo mejor podemos estar en coincidir a lo mejor en la esencia, en el fondo, en algo. Y en el punto que presenta el Grupo de Gobierno también vamos a votar en contra. Lo que le digo es, comprobemos que eso realmente ya está garantizado, no hay problemas y, como decía antes, que esa lavadora no tiene ningún tipo de pérdidas. Nada más, muchas gracias. Vamos a ver, moito lle gusta a vostedes centrifugar. Mire, en primer lugar, eu avisei na Xunta de Portavoces cando previsiblemente iba a ser o pleno. Comuniqueinos, xa que falou vostede, por WhatsApp. Hai 4 voceiros, 3 puxeron o dedo así. Se alguén non quería, simplemente pudomo pedir. Ora, se comigo non fala, ou só fala para decirlle ao resto dos grupos que me fagan oposición, é un problema que evidentemente non é do alcalde. O alcalde sempre foi absolutamente receptivo con todos os grupos. E están de testigo que o que pretendo é que estén 21 concellales, non aproveitarme en absoluto da falta de ningún concellal.
Non me vou de vacacións en setiembre, se quer saber as miñas fechas de vacacións, sí, home, que parece que lle preocupa, de 1 ao 15 de outubro vou a coller, vale? Por lo tanto, xa o sabe agora. O resto, eu o que esperaría de usted, señor Vicente Mariño, é que respetará os seus votantes que supoño que querrían que pudera facer algo por Ribeira. Por lo tanto, levaron moitas cousas no seu programa electoral que se poden levar a cabo por medio deste goberno. Non só opoñerse, non sei se iso vale para moito. Nos opusimos e el alcalde perdió 3 votaciones. Vale, de que lle vale ao pueblo iso? O importante é que se usted tiña propostas, me poda comunicar a min, que son o alcalde de todos os ribeirenses, esas propostas que igual me encantan. E hasta está usted gobernando ca miña persona ejecutando, fíjese usted. Pero bueno, este non é o obxecto do debate, o que si é o obxecto do debate é que aquí só hai 2 cousas, que o leva o Concello ou que o leva a Xunta. A Xunta me di que a 1 de dezembro eles teñen que saber se van a leválo eles, porque a Aquaes se desprende diso. Iso é, eu xa estuve en Aguas de Galicia moitas veces. Comprenderán ustedes que cantas veces quería eu que se alargue eso, pero tamén estamos falando dunha cousa. Si isto se decide que o colla o Concello, eses pliegos solo se abrirán no momento que teñamos o informe diante o que pido o Bloque Nacionalista Galego, que xa anuncio que nós si llevamos a votar en contra, redundando cos informes técnicos das administracións competentes, o da Xunta cando recepcione, que é o que recepciona, que o Concello non, e o Concello cando acepte a cesión. É dicir, o que podemos ter ben claro, que esa depuradora vai a funcionar a 1 de xaneiro, e o levará a Xunta ou o Concello. Eu prefiero que leve o Concello, polas razóns que lle expuxen. Aquí ninguén me dixo ningunha razón para decirme que é mellor que este en mans da Xunta. Decirlle en estes momentos que o aplacen, xa lle digo, é decir claramente que o leve a Xunta de Galicia. Despois veremos cando o recuperamos ou non. Señora San Pedro, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Pois hoxe traemos aquí un asunto de especial importancia, como decía o compañeiro Pérez Barral. Vaya por diante que o compromiso deste equipo de goberno é o de recepcionar a infraestructura unha vez comprobado e acreditado que ten un funcionamento correcto. Esta foi unha obra de interese xeral que, certo, suscitou problemas, moitos problemas, e que desde o Concello sempre se puxo a vontade e os medios para poder chegar ata o día de hoxe cos problemas solucionados. Este Concello, este alcalde, foi quen conseguiu unha comisión na que puideran estar todas as partes e incluso esas inversións de cerca de 700.000 euros para todas as melloras que se levaron adiante. A día de hoxe, pois atopámonos coa entrega da obra por parte de Aquaes a Aguas de Galicia. Nós temos claro que queremos o mellor para os nosos veciños. Tendo en conta que o Concello xa se ten que facer cargo dos elementos do sistema de saneamento como son os colectores e os tanques de tormenta, é dicir, toda a canalización que existe ata chegar á estación depuradora, que a cual está realizada para ser un todo, non para estar separada. Pois nós consideramos que sería, a verdad, pois un auténtico embrollo que unha administración se fixese cargo dunha parte e outra administración da outra parte restante. Por outro lado estaría Corrubedo, por outro lado está a parte que leva Viacua, e isto sería, pois a verdad, un remexido. Deste xeito, pois o Concello perdería o dereito sobre a depuradora e non sería quen de ter esa autoridade sobre ela e sobre os precios que se aplicarían a posteriori e repercutirían nos veciños. Non temos certeza do prezo que quer aplicar Aguas de Galiza, pero terá que sacar un beneficio de dita explotación. O Concello que ten ben claro que non quer gañar cartos con este contrato. De ser o Concello que se faga cargo, será esta administración quen asuma o control e sería responsable de todo o ciclo da auga. Un ciclo da auga, ademais, que pensando no futuro, se sacásemos a licitación este servicio de depuración agora por 5 anos e tendo en conta que o contrato de Viacua vence nesa data, a corporación que se atope nese momento pois podería sacar todo o ciclo de agua completo a licitación e ademais eso pois suporía a unificación de todo o servizo. Este expediente pois poderíase valorar dende 3 vertientes, que unha é a técnica, é dicir, que casi é obligatorio ter que levar todo xunto, xa que separado técnicamente é casi inviable. Cada vez que houvese un problema, botaríamonos as culpas uns aos outros. Unha das principales razóns, pois que temos unha autorización de vertido común, como dixo antes o señor alcalde. Por outro lado, está a vertiente administrativa.
temos a Viacua ata o 2025 por un lado, por outro lado os tanques e colectores e Corrubedo, que ademais, como ben decía o alcalde antes, a economía de escala non sería un contrato atractivo para que as empresas quixeran concursar. E por outro lado, pois estaría a depuradora levada pola Xunta, é dicir, 3 contratos diferentes. E despois, pois a económica. O Concello ten ben claro que non quer gañar diñeiro, como dixen antes, e que por eso, ademais, o precio irá sobre o cálculo estipulado e despois pode atarse o que será o coste real. É dicir, que se contamos que o montante total poida ser de 1.200.000 euros, pode haber baixas e o Concello pois poderá aforrar o que vaya a repercutir nos veciños. Se iso lle pasa á Xunta, eles, os cartos, digamos, revertirán sobre a propia Xunta. Dende o Concello non queremos perder esa capacidade financiera e, ademais, esa autonomía. Queremos exercer pois unhas competencias propias, un control do servicio, unha calidade do servicio e participar nesa licitación para interese dos veciños. É o único que pretendemos desde este equipo de goberno, facilitar o servicio, garantizar a calidade e, ademais, minimizar o coste que poida supoñer aos veciños e veciñas deste Concello. En canto á emenda do bloque, pois xa o dixo o señor alcalde, a nós nos gustaría pois añadir ao final que tamén os técnicos da Xunta de Galicia e os técnicos do Concello puideran presentar esos informes de recepción e avaliación. E ademais, pois si sería a Xunta de Galicia quen tería que recepcionar esa obra. Eu simplemente aclararlle, señor Pérez Barral, que vostede falaba desa empresa pública para o contrato. Eu dígolle que Pontevedra me parece que é o contrato máis longo da auga, que son 25 anos. Así que eu penso que tamén é posible facer as cousas de outro xeito. Mais nada, gracias. Gracias, pois vamos a dar logo un pequeno turno a todos os grupos e señor Ferrón. Moitas gracias polo segundo turno e a ver se son moi breve. Vamos a ver, do que aquí se fala, ou do que aquí se estivo falando, de importantes aportacións que aquí houve, para nós, para este concelleiro, unha cousa importante, e é que debíamos de ter compromiso como corporación de que nosotros debíamos de pedir, solicitar ou exixir unha moratoria ou que non se recepcione esa obra mentres non este comprobado o bo funcionamento, según xa se falou aquí, abondosamente a ese respecto. Ese compromiso creemos que debía levar a que no caso que a CUES se opuxese, intentalo recurrir en base a carencias formales, a carencias do procedimento, non do funcionamento da DAR. Si se dá esa circunstancia, de que existe este compromiso por parte desta corporación, de que esa obra non se recepcione, a nosa postura, a postura deste concelleiro, sería favorable a que o Concello asumise a xestión da depuradora de Couso, aclarando que aquí o que se está decidindo agora, porque comprenderá, señor alcalde, que é un tema moi complicado de explicarlle a moitos veciños afectados e veciñas afectadas por este tema da depuradora, por moitos efectos secundarios desta depuradora, o tema da postura neste aspecto. Pero máis ao lado deso, é dicir, aquí o que estamos nos decidindo, o que deberíamos decidir, era si esa xestión que está acotada en prazos da depuradora de Couso vai depender directamente do Concello ou vai depender da Consellería e vai ser, evidentemente, ou non evidentemente, trasladados os custes que estiven convenientes a Consellería ao Concello de Ribeira, aos veciños de Ribeira. Entón, facer fincapé, porque máis dixen que iba a ser breve e creo que deso se trata, de que para nós, para min, para este concelleiro sería moi importante que aquí houbera un compromiso de que por todos os medios políticos e legais ao alcance do Concello se asegure que non se van recepcionar esas obras mentres empíricamente, mentres fidedignamente non se poida demostrar non só que as obras están ben feitas, senón que os moi desagradables e insoportables efectos secundarios que leva ocasionando este complexo saneamento de Ribeira non se volvan a producir ou se asegure que, salvo unha causa de forza maior que terá que ser subsanable, isto non se pode estar ocurrindo ca frecuencia que está ocurrindo hasta agora. Moitas gracias. Gracias, señor Pérez Barral. Ben, moitas grazas.
Señor alcalde, sorpréndeme que vostede saque peito de conseguir 600.000 euros máis por unha xestión que foi nefasta, e que vostede se congratule de sacar cartos públicos para emendar uns erros que veñen de planificación. Bueno, pareceme increíble, non? Pero sígolle o xogo nese sentido, no que vostede di que, bueno, renega dos 24 anos de Torres Colomer como alcalde, porque vostede ben di que acaba de chegar e xa conseguiu cartos para unha depuradora, pero sígolle o xogo, non? Vostede di que é importante e que conseguiu 600.000, casi 700.000 euros para emendar eses problemas, pois vostede, que ten peso no seu partido, ou eso di vostede, isto trátase dunha cuestión política. Vostede sabe que aquí, pono Augas de Galicia directamente, lembrámoslle que o noso compromiso era financiar a explotación de Ecoes ata o 31 de decembro de 2019. Vostede pode facer que ese compromiso político cambie e pode que esa xestión sexa do Concello. Estamos aquí varios partidos políticos dicindo que a xestión non a queremos desplazar á Xunta, que o único que queremos é que se dean garantías as necesarias para que se comprobe que ese sistema está resolto. Segue habendo obras en marcha e que, polo tanto, poden condicionar ese bo funcionamento da instalación. E non poño, xa respondéndolle ao señor Mariño, non poño aquí unha data de concreción como vostede propón, por exemplo, non é a xuño de 2020, porque ao mellor ese non se dá o caso de que estea solucionada nesa data. Por iso queremos esa auditoría externa, que ademais das auditorías que poidan facer e verificar os propios técnicos do Concello ou da Xunta, queremos unha auditoría externa, porque pensamos que esta instalación é tremendamente complexa, como se demostrou, ten moitos problemas e consideramos que veñan persoal técnico especializado, independente, alleo ás dúas administracións, pois pode ser positivo non só para a propia verificación de que todo funcione, senón tamén para garantirlle ante a veciñanza que iso pois pode ser positivo, non? Que a obra realmente está executada. E, como ben digo, aquí ningún grupo está falando de cederlle a instalación á Xunta. O que estamos falando é de que queremos as garantías suficientes para recepcionar a obra como Concello. Como ben di a señora San Pedro, dicía, non, que ia ter moitos líos o propio Concello se xestionaba a depuradora á Xunta, os tanques de tormento ao Concello e o abastecemento de aguas Viacua. Por eso nós propoñemos esa empresa pública, para que todo o sistema quede no Concello e que todo o sistema se poida xestionar polos veciños, mediante esa empresa pública, e que os beneficios vayan para as arcas municipais. Queremos que se faga esta recepción, non? Desde o Bloque Nacionalista Galego somos conscientes de que se o centro de decisión se despraza a Santiago, vai ser moi difícil despois facer modificacións. Por eso, repito, que queremos que a depuradora xestione o Concello, pero agora ben, non podemos aceptar esa depuradora a calquera prezo e sen unhas garantías mínimas que lles estou aquí explicando, e por eso propuxemos esta emenda, non? En sentido positivo, e creo que positivo tamén para a veciñanza. Mais nada, grazas. Gracias. Eu debo ir perdendo as dotes de saber explicar as cousas. Na mesma situación que está o Concello está a Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia non vai acoller unha infraestrutura que non este ao 100%, porque non só o garantizou nas comisións de seguimento, sino que os garantizou a este alcalde. O que pasa que o 1 de xaneiro deixanlle sí ou sí a empresa Aqualia, deixalle de pagar o Estado e di, colla a usted. Polo tanto, a Xunta de Galicia, si mañán lle chega a comunicación de que o Concello de Ribeira non quere esa infraestrutura, o que vai a facer é empezar os trámites para o seu concurso ca mesma, digamos, cautela que o Concello de Ribeira, para ganar tempo, porque senón non chegan ao 1 de xaneiro. Pero se as obras non están ben, o 1 de xaneiro vai a seguir a empresa estatal, a Coes. Entón, o Concello de Ribeira, se a 1 de xaneiro quer ter esa infraestrutura, ou 15 días ou 20 días, síguelle pagando a Aqualia por razóns, lóxicamente, de interés público, tamén o vai a facer igual. É dicir, o procedimento vai a seguir cunha cláusula condicionada á recepción desa obra mediante unha memoria duns técnicos. É dicir, que chega ao mes de noviembre e eses técnicos din que as obras non están correctamente realizadas ou ben que siguen dando problemas, e aí queda a Xunta de Galicia que se arregle. Pero ese problema tamén o ten a Xunta de Galicia, É dicir, a día de hoxe, a Xunta de Galicia vai a ter
que empezar un procedimiento sin saber si cando lle den as obras está feito de ultravioletas ou si estas obras foron feitas e deron solución aos problemas que tiñan. O sea, estamos os dous na mesma. Non, a Xunta só vai a aceptar se está ben, xa yo digo. Eu casi lle garantaría... Pero que é inaceptable, señor alcalde. O que? Collelo sin saber si vai dar su... No, perdón, é que por iso digo que debo estar perdendo as miñas dotes de explicarlle as cousas. Tanto a Xunta de Galicia como o Concello de Ribeira ten que empezar un expediente condicionado, que non se van a abrir as plicas, a que esa obra se recepcione, é dicir, que os técnicos digan que está ben. Pero se non, se esperamos a que os técnicos o digan no mes de noviembre, empezamos un procedimiento en noviembre, hasta o mes de abril, ninguén pode ganar esa concesión. A ver se nos entendemos. É dicir, é igual que cando se está pendiente de unha cláusula condicional do concurso, no que di o concurso terá validez na recepción das obras de... Se non hai recepción, non hai validez. Pero iso é o mesmo que vai a hacer a Xunta de Galicia. Se non, non lle dá tempo. Non sei se ahora me expliquei ou me expliquei porque parece ser que me explico bastante mal. Pero se nós mañán e hoxe deciden que sea o Concello empeza a traballar cos seus técnicos no pliego. Punto. Pero ese pliego vai a decir ou vai a condicionar o que é a concesión ao feito de que teñamos recepcionado as obras. E para recepcionar as obras temos que ter un informe aceptando o que é a proposta do bloque externo que nos digan que están ben. Pero iso mesmo é o que vai a facer a Xunta. Se non lle dá tempo a que a 1 de xaneiro, cando deixe a cualia, vai a decir, siga usted, prorrogado. Pero pagándolle a Xunta, xa verán. O Estado ou non lle paga ninguén e nos deixan a depuradora sin funcionar. Eu non sei. O resto dos grupos, señor Vilas. Señor alcalde, perdone, é que non é solamente que as obras están ben, porque as obras... Que non de problemas. As obras poden estar ben e seguir cheirando. Vamos a ver. Claro. Pero, coño, digo eu que vostede fixo unha emenda para introducir todo eso. Se eu lle estou dicindo que acepto a súa emenda, estou aceptando que di a súa emenda, non é outra cousa diferente. Por eso digo que cada vez me debo explicar peor, ou non me queren entender en esta legislatura, non sei. Todo será. É dicir, usted fai unha emenda, eu acepto a emenda. Punto. Señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Entonces aquí o que temos é un problema ca fecha esta de recepción, porque se non se vai a recepcionar o día 1 de xaneiro, o sea, porque están malas obras, o sea, seguimos estando baixo tempo. Pero non o Concello, seguirá a Xunta, seguirá o Estado, seguirá quen sea. Pero se as obras están ben, xa me están dicindo, oiga, que eu isto non quero, o Estado di, eu non podo atendelo, e a Xunta me di, eu só o collo se está ben. E se usted non o quer, porque nos dá esa posibilidad, que a Xunta podía decir que non. Eu creo que nos dá unha posibilidade moi interesante, pero en todo caso, as dúas administracións a que ten que recepcionar as obras, que non é o Concello, que é a Xunta, e no caso de que a recepcione, eu xa creo que é unha garantía importante, porque a Xunta ten encima de nós, igual que nós, esa espada de Damocles de coller unha obra que non este ben. Por lo tanto, a mí me confirmaron ao 1000 por min que eles non collen esa obra se non ten, solucionados os problemas que creen que se solucionan co venteo e que creen que se soluciona co que é o desodorización. O resto dos problemas que poden dar ou de calquer situación de unha depuradora que veñen especificados claramente no que é o funcionamento e o proxecto da mesma. É dicir, unha alcantarilla un día pode cheirar, vale, pero que non pode cheirar todos os días. Un día por unha razón determinada, porque quedou ali algo polo que fora. Entonces as depuradoras non son a fábrica de colonias de La Toja. Non teñen que dar problemas, pero nos teñen que garantizar de que eses problemas xa non existen e de que as obras se fixeron ben. Señora... Ben, varias cuestións respecto deste tema. Respecto ao que a primeira intervención que facía o señor Pérez Barral, que les apostaban por outro modelo de saneamento, iso non significaba ningunha garantía para os veciños de Ribeira que non fora a haber problemas, senón a mellor pois que nos poderíamos encontrar con distintas situacións dando problemas en distintos lugares.
Certo é que a situación e os problemas que se viron e que nos fixeron chegar por parte das comunicacións que fixeron os veciños, certo é que nos deixou tremendamente preocupados pois os responsables do Goberno Municipal do Concello de Ribeira. Feito é que se fixo un esforzo importante do Goberno Municipal que sin ter ningunha responsabilidade na execución desas obras para que se adoptaran as medidas necesarias para solventar eses problemas e minimizar, digamos que, esas molestias que se estaban causando. Pero, a día de hoxe, señor alcalde, e despois das xuntas que tuvemos de portavoces tamén respecto deste tema, e vendo que do proxecto inicial que se nos planteou e no que nos dixeron os técnicos en varias ocasións que esa depuradora, esa actuación se iba a ejecutar, que non iba a dar problemas, que nos iba a solventar un problema importante que tiñamos en Ribeira, que necesitábamos esa depuración integral. Dende logo que non contábamos era que se nos montaran outras complicacións. Certo é que calquera infraestructura, cando de novo se pon en funcionamento, pois sempre se detectan cuestións que hai que resolver. Pero ben, con respecto a esa depuración tamén final, que nos dicían que era de tratamiento con rayos ultravioleta, que era, bueno, pues el último grito. Eu non son técnica nesas cuestións, co cual non me atrevo a opinar, pero unha se ten que fiar dos técnicos responsables, redactores dos proxectos, que logo fagan un cambio, hombre, pois que quer que lle diga, sin entender da cuestión, un se sinte como que o están engañando. Dito isto, e vendo que remata ou que chega a data de adoptar unha solución dende este grupo, non por oportunismo de facerlle oposición ao señor Ruiz, para nada, señor Pérez Barral, que vostede en eso está equivocado, entendemos que debe o Concello asumir a responsabilidade. Pero certo é que eu creo que podemos pedir esa auditoría de comprobar. Dende logo, hai unha cuestión que está clara, que o funcionamento da instalación, os veciños por donde transcurre toda esta rede de saneamento poden ser, digamos, que os mellores auditores de se están percibindo molestias. Eso non nos vai a deixar ningunha duda. Pero, aparte deso, que técnicos competentes na materia, os ingenieros pertinentes que teñan capacidade para analizar unha instalación deste tipo, antes de asumir eso, independentemente de que o faga a Xunta de Galicia, que o propio Concello, que ten bombeos aí que xa estaban metidos na concesión que ten formalizada con Viacua, pois se supervise. A propia empresa Viacua pode comprobar se esas estacións de bombeo que eles xa teñen metido no contrato que pasaron por estar, bueno, eso foi o que lle entendí, señor alcalde, na Xunta de Voceiros, o mellor igual é que lle entendí mal, que había estacións de bombeo, bombeos que estaban metidos no contrato de Viacua que en este momento pois non os estaba levando Viacua directamente, senón que estaban, ben, non sei se lle entendín ben. Bueno, pois eu creo que os técnicos, incluso tamén de Viacua, poden darnos luz de como está funcionando eso, si eles perciben algún deficiente funcionamento. Respecto ao que decía a señora San Pedro, e coincidindo, sí, señor alcalde, e coincidindo con ela de que varias administracións ca mesma cuestión, pois eu creo que solamente sirve para empezar a botarse a pelota de uns a outros cando hai problemas e unos por los otros e la casa sin barrer, co cual quedaría seguramente o problema sin resolver, pero o mismo ocurriría que se o recolle a Xunta de Galicia e o concesiona cunha empresa privada e aquí temos outra empresa con outra concesión e entre distintas empresas pois pasaría máis de lo mismo, co cual a situación non se presenta, digamos que, sinxela. Ahora ben, dito isto, recollendo o Concello, facendo previamente esa auditoría, que os veciños comuniquen calquer tipo de molestia ou deficiencia que perciban, independientemente de que os técnicos competentes fagan esa auditoría, se comprobe, remato, eu creo que o tema é o suficientemente importante para que... Sí, pero o reglamento tamén xa se falou, na primeira oportunidade tuveron un tempo abondo de explicar. Vale. Dito isto, respecto do que decía a señora San Pedro e exercendo competencias municipales, mire, non se trata de que a xestión propia e que o Concello gestione o cobro dese canon de depuración xenere ningún tipo de beneficios para generar outros recursos para outras cuestións, senón que
tratar de axustar os precios e que o venciño, esa depuración, pois que non lle salga a un precio caro. Eu creo que esa é unha cuestión tamén a mirar. Dito isto xa, señor alcalde, agradecer. Bueno, vamos a ver por algunha cousa que vostede dixo, que cuestionou o que era, por exemplo, o tratamento ultravioleta. O proxecto vai perfecto. O proxecto exige, estou falando polas caras que vexo aí, do tratamento ultravioleta. Vale? Para que non digan. O proxecto vai perfecto. Exige unhas características de o que debe ser o tratamento ultravioleta. Que ocorreu? Que puxeron a marca non sei que lle garantizou que daba con esos parámetros e non lle dá. Non que o procedimento ultravioleta non funcione, funcionan outras depuradoras. En esta depuradora, ese tratamento non foi o adecuado e pensan cambiálo. Por certo, é unha das exixencias da Xunta para recepcionar esa obra, que o teñan feito. Pero por si alguén está preocupado, o control xusto no punto de salida da depuradora sin entrar no emisario xa cumple absolutamente con todos os parámetros e despois ainda ten outra depuración que é o emisario. Por lo tanto, independientemente, falamos de depuradora ultravioleta e todos os tratamentos que queiran, de todo o que queiran, a depuradora cando solta o que ali entrou xa cumple absolutamente con todos os parámetros sin contar ca depuración do propio emisario e a depuración natural das aguas do mar, para que non quede ningunha duda. Quería decir algo e xa pasamos a votación. A votación... Perdón? Que non solamente... No, perdón. Señor Mariño, non me interrumpa. Yo me centro na intervención de su portavoz, que non sei se é usted ou ella, le emendou la plana ou non se la emendou. Me centro no que ela dixo de unha cosa concreta que le hace no confiar en los técnicos. Y dijo, el proyecto va perfecto. No, yo hablo mucho. El proyecto va como va y otra cosa es que la especificación completa a hayan cumplido ou non. En este caso, din, na cumplido, teñen que cambiar. E a Xunta lle din, hasta que non mo faga, non lle recepciono xa esa parte, a parte do resto. O dito, sería que a emenda sustituindo o punto segundo, e se lle parece, agregando que conozcamos os informes de recepción da Xunta de Galicia si se producen, e os dos técnicos municipales. Independientemente, o acordo que aquí se tome solo ten eficacia e validez cando ese informe sea positivo. Creo que máis claro non podo falar. É posible que se asuma o Concello a xestión da depuradora de Couso sin ter recepcionado a obra? Non, vamos a ver. Aquaes, empresa do Estado, acabouselle todo o que foi as prórrogas e as concesións adicionales para o que tiña que ser a puesta en funcionamento. Normalmente, se non me equivoco, 6 meses, en este caso, polos defectos que causaba ou polos problemas que causaba, foron 1 ano e medio, 2 anos. A COES deixa eso sí ou sí. Situacións que se poden producir, que a obra este perfecta, acolle a Xunta. Situación que se pode producir, que ese informe dos técnicos municipales e desa asesoría externa digan que está ben, podería ocoller o Concello. Cuestión contraria, que a Xunta diga que non está ben, vais a ter que arreglar a COES, digo eu que alguén vai a ter que pagar eso ou facer algo. É dicir, o problema que teríamos é que a COES ten un problema se non dá ben a obra, e a partir de aí, se a Xunta o recepciona, sería un problema da Xunta, que a Xunta di que non vai a recepcionar nada que este ben, e a nos xa nos chega como terceira vía, é dicir, seríamos os terceiros e xa houberan pasado o filtro da Xunta máis o noso filtro. Pero en todo caso sería casi necesaria unha moratoria, porque polos prezos nos que estamos entendemos que igual é imposible comprobar se iso está funcionando ben a un de xaneiro alguén a vai a gestionar. Vale. Entonces, o que van a facer é ir facendo os trámites administrativos condicionados. É o mesmo que vai a facer o Concello, pero a efectividade de se agora votamos
que acolla o Concello. A efectividade deso será no momento que unha asesoría externa e os nosos técnicos digan isto está ben e non dá problemas, que non dé outra depuradora. Quero dicir, isto está ben. Pero ese é o momento de efectividade deste acordo, porque se non a Xunta de Galicia non llo vamos a aceptar, e así llo vamos a decir. Señor alcalde, a ver, para que nos aclaremos todos e podamos avanzar, a emenda aprobaríase coa engádega que fixo nesa coletilla o PSOE, que sería en toda a infraestructura, no final de todo, e podería poñerse no primeiro punto agás que os informes técnicos sexan negativos, porque así é un... Poñanon ese mismo, se me está dicindo que teñen que ser positivos, tamén lle acepto que me Bueno, digo pongan porque e que non estea sean claridade, negativos. porque sexa claro a proposta. Eu creo que están enredando a cuestión despois deso. E en ningún caso se cogerá se son negativos. Que eu creo que xa entra de caixón o que vostede di. Eu non teño inconveniente en redundar sobre o tema. Que sean positivos e además non sean negativos. Perfecto. Digo, porque é un tema que levanta debate, hai preocupación social e coido que ser moi claros implica tamén que a veciñanza estamos garantizando o noso compromiso de non o alcalde e o seu grupo sempre estuvo ao lado dos veciños e intentando conseguir obras. Usted cree que o alcalde en minoría é tan parvo de decir e ahora me poño en contra dos veciños, isto está mal, xa me podedes vir a protestar a min? Home, pouco me conocen, pouco me conocen. Pero eu, primeiro, non fago esa cuestión políticamente porque sería idiota, e segundo, non lle fago eso ao Concello, que é no único no que non miro. Por lo tanto, o día que veñan os informes, valoraremos e que se arregle. La Xunta meterá el canon de vertido que le viene por lei, punto. E seguiremos protestando ya a Xunta. Eso é o que eu lle digo. Cal é a engádega? Hagas os informes negativos. Vale. Por parte da auditoría e dos servicios técnicos. Sí, hombre, que sean positivos e además que non sean negativos. Perfecto, eu acepto. Señor secretario, tome a nota e, se le parece, pasamos logo a votar a proposta da alcaldía ca engádega do PSOE, ca engádega do Bloque, máis a engádega do PSOE, que eu xa entendía que estaba susumida porque en toda a infraestructura que fixeron, é dicir, das Carolinas hasta Couso, e que ademais os informes non sean negativos, correcto? Perfecto. Pois entonces, votos a favor da proposta cas engádegas feitas. Votos en contra. Pois queda aprobada por 14 a favor, 7 en contra. De todas formas, eu xa lle comunico que ven a través dos portavoces ou de unha comisión que se cree ao efecto, pois designará un representante de cada grupo para estudiar cos técnicos. Saben que nós temos o control de PTISA para que nos vayan comentando todos e cada un dos aspectos antes de que o Concello pudera, en todo caso, aceptar esa cesión. Entonces pasamos... Señor alcalde, perdone un momentiño. Aparte de asistir os portavoces cos técnicos, podría asistir tamén un representante da plataforma dos afectados por edar, porque nas comisións de seguimento existían. Eu non teño inconveniente. Moi ben, gracias. Vamos a ver, o seguinte punto é a aprobación do expediente de licitación da concesión do servicio de axuda no fogar. Saben que xa fora aprobado o inicio por pleno e quedaba o que eran os pliegos en sí. En estos momentos garantizaría que pudéramos prestar todas as obras as horas que están aprobadas, cousa que a veces non sucede por imposibilidade das empresas de conseguir personal, cousa que terían que ter garantizado con este pliego. Entonces, se algún grupo desea intervir. Sí, señor Ferrón. Ben, con respecto a este tema, comentar que este concelleiro non sabe ou non se informou eficazmente sobre que parte das condicións que aparecen no pliego de condicións
son propostas veñen impostas e cales son de competencia do Concello, en cante cales se podría modificar. Agora ben, dunha lectura rápida da información recibida, atrévome a tirar as seguintes conclusións, non? E é que unha delas é que a noso entender existe unha preponderancia do criterio puramente económico con respecto a outros que poderían definir mellor a cualificación do servicio de axuda no fogar. Feita salvagarda que xa dixen anteriormente que nosotros eu non sei cales son as cousas que se veñen impostas ou que son susceptibles de modificación. E é que, por exemplo, as condicións económicas se poden puntuar ata 55 puntos. Sin embargo, por exemplo, ofertar un servicio de fisioterapia, entendo que se pode puntuar hasta 3 puntos, por exemplo, por non estenderme, o dispor de servicio de asistencia psicolóxica contaría só 2 puntos, o contar de axudas técnicas por parte dese servicio de asistencia a fogar, entendido como camas articuladas, colchós antiescaras ou guras de movilización, contaría un máximo de 3 puntos. E cando as condicións económicas puntúan a un máximo de 55 puntos. E esta organización, agardemos non ter que ou seguir facendo fincapé en posteriores ocasións en estos, sí que lle gustaría que fose legalmente posible, non sei exactamente se o sería, que cando hai unha concesión, non sei se exactamente o é, pero nos gustaría que fose legalmente posible, senón artellar, na medida do posible, medidas legais que axudaran a poder levar ese control, e que o que desexaría a nosa organización é que o Concello poidera ter datos de contacto, salvo oposición dos particulares tanto das traballadoras contratadas pola empresa como da persoa en torno familiar que recibe a prestación, porque sería a mellor maneira de que se faga, digo entrecomillado, un control de calidade do Concello para chegarse máis á realidade da prestación e das condicións laborais das persoas que as levan a cabo, ao fin cos cartos de todos os ribeirenses. E se isto digo, e se isto decimos, é porque máis dunha ocasión ten chegado a nós informacións por parte de persoas que prestan ese servicio como contratadas ou contratado de asistencia do fogar ou como persoas que reciben esa prestación en canto a que as condicións parece, é probable e presuntamente están incumplindo o que realmente se está pactando ou se debería ter pactado, se debería de cumplir no prego de condicións por parte da empresa concesionaria. Moitas gracias. Señor Pérez Barral. Moitas grazas, señor alcalde. Ben, pois a realidade non, que o servizo de axuda no fogar é un servizo fundamental en calquera concello, máxime cando vemos que hoxe en día, pois, sobre todo nas últimas semanas, coñeceron que hai persoas maiores que están falecendo soas nos seus fogares, non? Entendemos que se debe prestar unha atención especial a aquelas persoas que pola súa vulnerabilidade económica ou por algún tipo de problema físico ou psíquico, pois poidan verse nunha situación pois de vulnerabilidade, non? Entendemos que Ribeira ten que investir cartos en servizos sociais, en melloras que supoñan que esas persoas vayan a estar atendidas correctamente. Vemos que o servizo, pois, desde o noso parecer, se podería pois levar de maneira pública, de xestión pública, non? E despois tamén que a duración do contrato vai a supoñer, se hai prórrogas, pois un ano máis do que vai durar esta corporación. Por lo tanto, tamén nos gustaría que se pudese que fose atinxido só a esta corporación, non? Para que futuras corporacións, xa sei que se pode non ampliar a prórroga, pero bueno, habería que revisar iso, non? E despois, por outra banda, gustaríanos que nestas bases, cando se adxudican servizos, que xa digo, o noso criterio sería a municipalización de todos cantos sexas posible, todos os servizos que sexan posibles de leválos de maneira directa, pois que, cando menos, os que se saquen a licitación conteñan as cláusulas que nos chamamos sociais, non? Cláusulas que a empresa cumpre con todos os pagamentos á Seguridade Social, que non está incumprindo pois dereitos laborais dos traballadores e das traballadoras,
Nese sentido, bueno, estas engádegas entendo que pois deberían recollerse de alguma maneira neste prego de condicións que llemos poñer á empresa, non? Neste sentido non me alongo moito máis, dicir que a nosa posición cos servizos sociais temoslle o compromiso dado ás propias traballadoras do servizo e que nunca nos imos opoñer a ningún tipo de medida que supoña mellorar a atención ás persoas que atenden os propios servizos sociais, non? Pola miña banda, máis nada. Gracias. Gracias, señor alcalde. O servicio de axuda no fogar é máis asequible e económica que as residencias para maiores. Co servicio de axuda no fogar temos a posibilidade de recibir unha atención personalizada e garantízase a calidade asistencial no entorno familiar ao contar con un coidador profesional coa ventaxa que supoñe de supoñer un gasto menor que a estancia nunha residencia de maiores, garantindo a calidade de vida das persoas con dependencia. Por principio, estamos en contra da externalización do servicio. Por que o Concello non lle sale rentable a través dos servicios sociales a xestión do servicio de axuda no fogar e a empresa privada saca rentabilidade? Queremos saber cal é o criterio de contratación da empresa adxudicataria. Consideramos que o Concello debía crear unha bolsa de traballo, unha lista de persoas transparente e pública xestionada polo Concello a través de servicios sociais para atender as demandas según necesidades que se plantexen. Moitas gracias. Señor alcalde, simplemente, dadas las horas que son, cuando yo llegué a este ayuntamiento con usted, era un tema que estaba sobre la mesa por aquellas fechas. Yo creo que ya lo heredamos de atrás, con lo cual simplemente dar la bienvenida a este punto, porque yo cuando estaba en concejal de Asuntos Sociales ya estaba sobre la mesa. Entiendo que año tras año, y en intervención nos lo iban recordando año tras año, ¿no? Como puede decir el interventor, la bola se iba haciendo más grande, el tema de dependencia cada vez se hacía más grande, y es un tema que hay que licitar cuanto antes, pero también hay que hacer mención y acordarse también en algún momento también de los cuidadores, los que están cuidando a esos enfermos las 24 horas en sus casas. Por nuestro grupo, nada que añadir y, bueno, en este caso nosotros estamos a favor de externalizar el tema. Nada más, muchas gracias. Sí, señora Ruiz. Boas tardes a todos, gracias, señor alcalde. Bueno, o obxecto deste contrato é a licitación do Servicio de Axuda a Domicilio do Concello de Ribeira. O devandito programa ten a finalidade de dar atención ás persoas en situación de dependencia en actividades da vida diaria e nas que concorren os requisitos establecidos na normativa vicente. A finalidade do servicio é a atención a persoas ou coidadores familiares no seu propio domicilio, dende unha perspectiva integral e normalizadora, que lles facilita a permanencia no entorno habitual. Ante a ampliación de horas por parte da Consellería de Política Social da Xunta de Galicia ao longo destes anos, así como a previsión de máis horas que se teñen previsto facer, de parte da demanda dos veciños e veciñas do Concello de Ribeira, da atención á dependencia. Así mesmo temos que dar cobertura a aqueles casos prioritarios, sobre todo a sustitución de personal laboral municipal. Cando van de vacacións, cobertura de períodos de baixas laborais, etc. Por todo iso, e tendo en conta as circunstancias actuais da xestión desde a programa e o volumen de representación dita prestación básica, resulta necesario a licitación da contratación do servicio para unha millora da organización de prestación do servicio por parte do Concello de Ribeira. Bueno, sen máis nada, gracias. Gracias. Vamos a ver, por informar. Todos os criterios que se puxeron, tanto de exixencias como foron criterios absolutamente técnicos. É dicir, o alcalde sempre di que en servicios sociales o único que lle di é cúbranme as demandas e digan canto costa. É no único servicio. Se ali podemos chegar, hasta ahora podemos. Tanto é así que este servicio fai 5 anos pois andaba sobre os 200.000 euros e ahora están ustedes, se votan a favor, sacando un servicio de 1.080.000
75.000 euros. É dicir, que o multiplicamos por 5 en estes anos. Dito eso, todo contrato, señor Ferrón, tiene un responsable de contrato municipal. A parte de que hai contratos que pola súa dificultad teñen unha empresa externa que o levan, caso de basuras ou outro, cada contrato que se saca hai un responsable de contrato que é un funcionario técnico municipal que vigila o cumplimento do mismo, non? Entre os criterios, a lei, o que non son criterios, é dicir, os multicriterios, só se pode chegar a un 25%, o resto teñen que ser criterios económicos e dependendo de canto se pon polo precio, ten que facer un comité de expertos ou non, polo cual normalmente os concellos optan pola a fórmula normalmente, inda que tamén hai múltiples exemplos, opta pola fórmula que aquí estou a decir, da mesmo xeito que por lei non poden contratar ninguén que non este, digamos, a alta de todos os seus pagos en todo, así como o cumplimento das normas de equidade entre homes e mulleres, etc. etc. Por lo tanto, iso ven na propia lei recollido e son requisitos xerais e que non vamos, están olvidados. Por lo tanto, se lle parece, pois pasamos á votación do mismo. Votos a favor do expediente de licitación. Votos en contra. Abstencións. 2 votos en contra do Partido Socialista, 3 abstencións de Suma Ribeira, Bloque Nacionalista Garrego, e os restos son votos positivos. O seguinte é o expediente de extensión do Servicio Público do Matadeiro, liquidación da concesión, desafectación do inmueble, enaxenación e adopción dos acordos que procedan. Bueno, como ben saben, xa fai tempo o concesionario do servicio necesitaba ou quería facer crecer esta infraestructura, polo tanto quería facer unha inversión importante, e lle manifestou ao Concello pois a posibilidade de ampliar a concesión ao máximo legal dos 75 anos ou ben que se produxera unha enaxenación. Lógicamente, a primeira das propostas non podía ter encaixe legal e, ao non ser un servicio obligatorio de prestación polos concellos, e posto que, ao final, esa inversión a iba a levar a un polígono industrial, privando seguramente a Ribeira dos beneficios de que esa infraestructura podera ser súa, pois empezaron os estudios para poder salir a subasta o que é esa infraestructura. Está valorado polos técnicos municipales aproximadamente no 1.050.000, tamén hai unha serie de melloras que redundan, en este caso no Concello, pero polo tempo de concesión hai que valorar canto é o que redunda en beneficio do Concello no beneficio do particular, para que, se hai outro licitador, lóxicamente, tuvera que indemnizar ao concesionario actual no coste desas infraestructuras que fixo el. Básicamente, o que se pretende é que iso siga crecendo, que a empresa poda ampliar. O Concello, recordo que tiña 4 ou 5 matarifes, en estes momentos hai sobre 30 empleados. Xa hubo un primer acordo municipal de seguir o trámite, tamén dentro dese acordo iba que parte de o que se recaudara por isto na subasta, e se falamos da urxencia, falamos porque vendrían os presupuestos e meteríanse xa tamén en ingreso, polo tanto podríamos ter o gasto condicionado, que era o Club de Remo, pois que vai unha inversión sobre 500.000 euros, podía facerse a través de os ingresos que recaudara o Concello por esta vía. Entonces, os grupos que deseen intervir teñen a palabra. Señor Ferrón. Donde cheguei a informarme, donde chegamos a informarnos, o Concello parece que chega por mutuo acordo coa concesionaria a plantexar a rescisión da concesión, alegando que é un servicio que xa non ten obriga de prestar. Isto supón que cando se venda este acordo coa concesionaria, entendemos que vai supoñer que cando se venda a parcela hai que darlle á empresa o que ten investido. Ben, paso a falar
rapidamente de cifras porque creemos que é importante, non? Hai unha certificación final de obra no ano 2011 que fala de unha certificación por 1.082.000 euros, sí. Ben, a valoración da obra do Concello, iso é de 2011, no 2018 é de 637.000 euros, e a valoración da parcela, según o criterio do Concello, dos técnicos do Concello, son 421.000 euros. E aparece unha superficie de 7.892 metros cuadrados. A empresa, creo que Josoni, encarga a unha empresa un informe de valoración. Nesa valoración, si ben recoñece que o valor da obra no 2011 eran de 1.082.000 euros, debido á depreciación, di esa empresa, que polo tempo pasado de valorarse, baixar de 1.082.000 euros a 483.000 euros. Así a bote pronto nos parece desmesurada esa infravaloración. E se valora o solar por parte desa empresa contratada por la Josoni a 447.000 euros. E fala agora da valoración que se fai desta empresa dunha parcela de 8.952 metros cuadrados. Nos teríamos que aclarar, ou teríamos que aclararnos nós, ou aclarársenos a todos, que existe un 12% de incremento de superficie por parte desta valoración, ao cal se lle dá un valor de 50 euros ao metro cuadrado. Ben, o total da valoración desta empresa que fai para a empresa que leva actualmente o Matadeiro é, curiosamente, un 12% tamén menos, o solar é un 12% máis. Se a evaluación un 12% menos é unha coincidencia, mera coincidencia, do que propón o Concello. E hai esa discrepancia de metros cuadrados que algo nos preocupa, ou creemos que hai esa discrepancia. Por nosa parte entendemos que as tasacións deben ser máis altas. E entre as razóns que decimos para as tasacións máis altas é de que, si ben é certo que hai unha depreciación polo precio da obra, ao longo de 6 anos ou 7 anos, na propia concesión se di que a empresa ten que entregala en perfecto estado cando remate a concesión. Entón non entendemos que se cumpre esta cláusula, debería que obligar a cumplir que sufra tal depreciación desa maneira o que é a obra. Ben, na valoración do precio do solar, por parte da empresa que leva a concesión, valora o precio do solar en 50 euros o metro cuadrado. Sin embargo, se comparamos con outros polígonos da zona, onde é máis barato, según nosas informacións, o que aparece aí, é sobre uns 75 euros o metros cuadrados. Entón, creemos que se está valorando o solar por debaixo dos precios do mercado. E son cousas que interesaría que mirásemos hasta o último euro, porque as arcas municipais, se se chega a un acordo de enaxenación, salgan beneficiadas ou salgan o máis beneficiadas posible. A maiores, o Concello tamén ao longo destes anos fixo unha inversión nun vial de acceso cun coste de 77.000 euros a coste do Concello, e ao parecer aportou un camión da propiedade do Concello. Entón, aínda coas reservas que expresamos arriba, porque en canto a tasación do solar, creemos que o Concello non pode enaxenar o Matadoiro se non o ten polo menos a cantidade de 1.509.000 euros, suma do investido máis o solar. En canto ao que se valoran as inversións por parte da empresa, se fala que a empresa di que nestes anos fixo unha inversión por valor de 1.250.000 euros, que agora se taxan en 1.014.000 euros, e non podemos opinar moito respecto deso porque non hai informe no que nos entregou, e este concelleiro non foi o suficientemente dilixente para aparecer para consultar en outros sitios, de que non hai informe do servicio do Concello que me chegaran a min sobre o que foron as inversións que recibiu esa empresa. Ben, o que si sabemos, penso que sabemos, é que debemos recordar aquí, aínda que non somos capaces de cuantificalo, esta empresa, a hora de realizar esas inversións, recibiu subvencións de entes públicos. Entón, non sabemos ben se no que se está cuantificando por os investimentos por parte da empresa mete no mesmo saco o que recibiu dos entes públicos. Non fóramos a caer, igual, perdoádeme
perdónenseme se son torpe nas apreciacións, porque isto son cosas que igual para outros son moi evidentes, pero non vayamos a caer en que parte desas inversións na que agora se quere tasar o que invertiu a empresa non foran, de punto de vista, de logo, inversións da empresa, sino que contou con axudas públicas, non? E entón, que depois isto, si se vende, que iso non vaya a repercutir agora en beneficio da empresa e si en beneficio do Concello, a parte que recibiu de subvencións públicas. E, bueno, non sei se non sabemos se con estas reflexións se pode axudar a aclarar algo o debate con esta cuestión, pero en resumidas contas, da información que temos hasta este momento, da que eu teño este momento, non estamos de acordo con que en estas condicións, nos parecen unhas condicións demasiado abaixa as que se exixen para a licitación deste servicio, para a enaxenación dese servicio e creemos que poderían verse perxudicadas as arcas públicas si salen estas condicións. Moitas gracias. Vamos a ver. Isto ten que salir a subasta. Por lo tanto, tendrá que volver ao pleno en ese momento. Quen valora é o técnico municipal. A empresa, claro que valora o seu. Xa veu a diferencia que hai de valoración. Por lo tanto, o que valora o que hai é o técnico municipal. Cuestión diferente é que aí hai unhas inversións para unha concesión de 20-25 anos, pero que leva 3 anos, co cual un inverteu 10 e resulta que 2 son do Concello e 8 poden ser del. Iso é o que van a valorar os técnicos municipales, pero van a valorar cas facturas correspondientes a ese gasto, por lo tanto van a ser non o que diga a empresa. A minha empresa me pode decir verdad, que foronlle 4 amigos a facer ali o muro non sei que, non. Hai unha serie de requisitos que é o que vai a valorar o técnico municipal. Por qué? Porque un licitador que gane eso sabe que vai a ter que facer unha oferta al alza del 1.000.000 de euros. O problema é que nos dixéramos sale isto e pode ganarlo alguén por 900.000. Non se preocupe, que se está moi infravalorado, outra xente lle virá a levarlo, porque iso vai a ser unha subasta ao alza, na que terá que ser ao alza do 1.000.000 e pico que valora o técnico e darlle ao responsable actual Josoni digamos, o valor do que é seu e non é do Concello, e ali está. Se houbera finalizado a concesión, todo sería do Concello. Como non finalizou a concesión, hai gran parte desa inversión que é dele. Eso é o que van a ter que valorar os técnicos, é o que gane esa subasta ao alza teríalle que pagar a Josoni. Por eso digo que ao ser a subasta ao alza, o valor o pon o mercado, pero o técnico municipal o único que vale é certifica o valor que ali hai, non? Por eso dá estas cuantías. Señor Vázquez Cor. Gracias, señor alcalde. Bueno, xa demos o primeiro paso, xa demos este debate, me parece, este é o segundo paso, pero eu queria preguntar por un tema que, en fin, aproveitando que o Miño pasa por Ourense, que é o tema do Club de Remo, porque non sabemos como está o estado da cuestión. Se lembra que cando debatimos isto falamos de que se era preciso os cartos que podían, en fin, as nosas campeonas volveron a gañar trofeos, e hai certa inquietude porque non sabemos como está o tema do Club de Remo. En fin, se nos pode poñer ao día, pois eu agradecería. Moitas gracias. O día é que Portos todavía non dou o lugar adecuado. Sei por oídas que o lugar que en principio fíxose o anteproxecto non é do gusto da cofradía, porque é onde celebra a festa do Percebe, todo eso, pero en definitiva quen vai a decidir é Portos, e quen vai a mediar para que o lugar sea un lugar de consenso é o alcalde, pero en estes momentos non está decidido. Mantense Aguiño? Sí, Aguiño mantense. Sí. Señor Vila. Gracias, señor alcalde. Bueno, nós quixéramos saber se podría diferenciar ou separar os puntos do 1 ao 4, que é o da desafectación do inmoble, e deixar o quinto sobre a mesa, que é o
que o quinto está condicionado ao cumplimento dos 4 anteriores. É dicir, unha vez realizadas as operacións xurídicas anteriores, iniciará a enaxenación do inmueble cun precio de licitación da tal según tasación, máis as inversións realizadas polo concesionario no devandito inmoble que os servicios técnicos municipales acrediten que foron realizadas. É dicir, que para poder facer eso, previamente temos que dar todos e cada un dos pasos que vamos a votar. Senón non se pode chegar á enajenación, que é o último. Correcto. Algún grupo máis? Señora Pol. Gracias, señor alcalde. Vou a ser breve. Vamos a ver, a nós preocúpanos que se enajene o patrimonio municipal. Se estendía longamente o señor Ferrón sobre esa valoración que veu aí, señor alcalde, é que isto, sabendo que se gastou nese investimento no seu momento, sabendo que costa o solo industrial hoxe en día, isto sona a cousa rara, a pucherazo, é o que sona isto. Lamento decirlo a ser tan brusca dicíndollo, pero de verdad que sona a eso. Dito isto, vamos a votar en contra. Primeiro, porque aí hai unha inversión importantísima que non está o suficientemente valorada desde o noso criterio, desde o noso punto de vista, nin a nivel de suelo, nin a nivel de infraestructura aí construída, nin a nivel de outras actuacións que se fixeron no seu momento con propios recursos a medios municipais que tampouco están aí incluídos nesa valoración. E todo ten un coste e todo ten un precio. Por lo tanto, independientemente de que vai a subasta e de que logo a xente pose por eso, o valor deste ben ten que ser máis alto. Cuestión 2. Non estamos para nada a favor de enajenar o patrimonio municipal. Sabemos que ten vostede planificado que hai unhas demandas e unhas atencións para cubrir. Estamos completamente de acordo de que se busque a maneira de construir esa sede do Club de Remo. Vale. E sabemos que vostede ten un proxecto ou un anteproxecto para a construción dese Club de Remo. Mire, sabendo da súa capacidade de xestión e de buscar axudas de outras administracións, ben sea da Xunta de Galicia a través da Secretaría Xeral do Deporte, ben sea a través da Diputación Provincial e con un esforzo municipal, esa sede, o Club de Remo, pode tela exactamente igual sin ser necesario que naxenemos unha propiedade municipal no polígono industrial que é a propiedade municipal desta entidade e con unha construción importante aí e un investimento importante feito. Dito isto, nada, que vamos a votar en contra. Máis nada, moitas gracias. Bueno, vamos a ver, desde que eu son alcalde o patrimonio municipal multiplicouse exponencialmente. É dicir, non se vendeu nada e se comprou moito. Lustres Rivas, por poñer un exemplo, a nova nave, cantidade de parcelas en múltiples lugares, polo tanto, o único que se pretende é que unha actividade económica rinda. Co Concello, 5 traballadores. Ahora, 30. Facendo isto, quer facer moitos máis, pero eu lle pido que retiro de pucherazo, porque aquí hai unhas firmas, está moi ben para a prensa, pero aquí hai unhas firmas ás que usted lle debía respeto. E a firma é a do técnico municipal que di o que vale. E sobre todo cando eso vai a subasta a alza. E me parece moi ben a súa forma de facer política. Pero realmente creo que lle debe unha disculpa. A min xa non me... Non, eu estar absolutamente... Mire, non me interrompa, que eu nunca interrompa a usted. A educación é básica en esta vida. Vale, non, pero fala e non deixa falar ao alcalde. E a educación é algo básico. Vale? Pois ben, eu o que digo é que este expediente está absolutamente revisado polos técnicos municipales. Eu meto a man no fuego por calqueira deles. Por calqueira deles. É dicir, o que vostede din podían mirar outras valoracións que se fixeron no polígono industrial para permutar sendo este concejal, que é que vostede parece que non ten pasado. Usted naceu o día que o señor Vicente foi a buscar a súa casa. Usted ten pasado, non, perdón, políticamente, non me interrumpa. Eu escoitei a vostede dixo unha palabra moi grave que un pucherazo é un delito. Por favor, deje... Por favor, quen pon o precio ao mercado non é vostede por moito que sepa, é o señor técnico municipal. E ve que hai outros técnicos que son os da empresa que din que vale moitísimo menos.
Pero, por favor, outra vez volvemos. Pero, por favor, señora Pouso, eu de verdad que eu creo que usted o que quera que un día lle chama a atención e teña que retirar este pleno, porque ten a costumbre de mirarme tan mal que non é capaz de aguantar que fale o alcalde. Pois, non, señor alcalde, eu non o miro mal. por favor, graven aquí a esta señora, que salga para todos os ribeirenses con súa actitud de respeto hacia el alcalde. Esta señora jamás lle faltou ao respeto, señor alcalde. Cuestión distinta é que o que esta concelleira lle está dicindo a vostede non Me lle llama al gusta. orde por primeira vez. A min sí me gusta... A min sí me gusta o que di, apague usted, pero me gusta que o diga cando lle toca. Cando me toca falar a min, me gusta que me respeten, porque é a base de todo entendimento. E xa sei que vostedes non se queren entender comigo, pero ao final, Ribeira, é moito máis importante que eu, é que vostedes, e acabarán dando a razón a moitas das cousas que este alcalde leva porque é en beneficio de Ribeira, incluída esta, porque é creación de riqueza, creación de postos de traballo, e con todos os requisitos legales que son os informes técnicos que o valoran. E acabamos de comprar unha nave, calqueira pode ver canto nos saleu a nave e canto agora se está falando por unha nave desa. E calqueira pode ver que 50 euros foi o que fixemos en outras permutas que se fixo no Concello. E calqueira pode ver que cando se fuxa a permuta en Frinsa se valorou dunha forma diferente. E calqueira de ustedes pode ver que cada vez que se quer que unha empresa se presente a comprar terreno na Puebla, terreno en Boiro, terreno en Santiago, todo o mundo pide facilidades precisamente e subvencións para que non lle salga a máis de 40, 50 ao metro cuadrado. Por lo tanto, querer valorar un terreno a outro valor, porque usted diga, claro, se agora facemos unha urbanización para iso, pero ese terreno só lle vale a él, que non lle vale a outra persona. Quero decir, só vale para esa infraestructura. E o que se añade, que é un trianguliño para facer o cuadrado do que é toda a instalación, son os metros que se engaden á súa concesión. É para regularizar eso. Pois ben, esos metros non se poden... Eu creo que xa incluso bastante alto está calcular esos metros a 50 euros o metro cuadrado. Pero, bueno, en fin, non son eu o que o valoro. Hai outra xente que xa vexo que valora e ademais califica. Pero eu volvo a repetir, alá que non quera retirar eso dos técnicos municipales, porque é quen leva a firma de o valor deso. E ningún de aquí está dando outra cuestión que non sea precisamente o confiar enteiramente en ese personal. Por lo tanto, se non quer retirar, alá usted e o seu grupo, me parece moi fuerte, sobre todo cando vai a unha subasta ao alza. Si tanto vale, non se preocupe que virá alguén que pondrá 2 millóns ou 3, porque, volvo a repetir, canto máis barato se poña, máis xente estará interesada. En fin, vostedes verán, vamos a sometelo a votación, a proposta que hai. Votos a favor do expediente de extinción do servicio, liquidación da concesión, desafectación do inmueble, enaxenación e posteriores acordos. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado por 9 votos a favor, 8 en contra. O seguinte punto non se vai a tratar, pero porque hai que facer uns pequenos cambios, pero lle podo decir que xa temos todos os informes, son todos os informes favorables. Polo tanto, só queda un único punto, que é o plan único da Diputación, 379.000 euros, que tamén habría que aprobalos antes do 15 de setiembre, donde se propoñen 2 líneas de abastecimiento, as 2 viñeron algunha vez a pleno, unha é para dar o maior servicio a través da Carballa a Palmeira, que é o abastecimiento na Avenida da Paz, a outra é o abastecimiento no lugar da Mamo, un lugar donde reiteradamente se está rompendo a rede, 2 que son basicamente de seguridade vial, que é a ampliación da estrada que vai provincial a 7303, basicamente do Leiros a Valteiro, a do campo de fútbol, camping, por entendernos, a execución de beirarrúas e a instalación de pluviais na Ameixida, que é unha primeira fase, que iría entre o Touro e o que foi a depuradora de García,
E, por último, unha obra que ten varios condicionantes, desde aparcamiento, a mellora desa calle, a mellora do que é o parque infantil, que é o condicionamento do entorno do Conservatorio da Guiño, creación de aparcamento e pavimentación da rúa lindeira, e mellora do parque infantil e pintado de fachada. Os grupos que deseen intervir, señor Vázquez Covas. Gracias, señor alcalde. Bueno, as 4 obras son 4 obras necesarias, as que nós imos a votar a favor, pero, como temos dito outras veces, podíamos presentar outras 4 diferentes e tamén serían outras 4 obras necesarias. Vexo que hai algunhas que se fan como primeiro ano, segundo ano. Concreto aquí, por exemplo, a da Mámoa, señor alcalde, isto creo que afecta ao mismo tramo no que está pendiente facer unha obra en esa estrada, que é a obra que está ahora mismo parada. Sí, onde está a casa esa que está ali afundida, non? Vamos a ver, esta é a parte, hai unha obra que está aprobada, que vai a continuar a aprobarse basicamente, e dentro de, independientemente desa obra, había o que era a parte do antigo 9 de agosto, a rúa. Vale, non, esta é a parte que daría servicio desde o Vilar a todas as casas que van hasta arriba, hasta a Fieiteira, por decirlo así, hasta a Fieiteira, non, hasta o alto. Esas son independientes. Hasta o alto nada máis, non? Sí, non, porque agora tamén hai unha aprobada pequena que é hasta onde estaba máis ou menos o taller de seco pola beira pola izquierda, co cual todas as casas dali quedaría solucionado o problema de falta de polietileno nas tuberías. Moi ben. Con respecto á obra da Carballa, señor alcalde, vostede sabe que está habendo, este verán se notou bastante, repetidos cortes de suministro en Palmeira. Isto vai afectar a eso ou non? Porque, claro, aquí o que vexo é que hai unha ampliación de servicio, pero non é unha mellora do servicio actual que está moi deficiente. Porque isto se amplía pola Avenida da Paz, non? Esa xente que non ten presión e tal. Pero isto non vai supoñer ningunha mellora ao resto de Palmeira. Vostede sabe que ali hai problemas serios. Non, sí que vai a supoñer, porque é unha nova, digamos, captación, se fai unha desviación e vai a sirve a todo Palmeira, porque iso vai ao bombeo que temos... vamos, cerca de onde ten incluso a vivienda o concellal. Quero dicir que isto é unha captación, por decirlo así, independiente, que é o cruce da que ven de Moldes, non ven polo servicio da que ven de Ribeira, co cual é unha liña que vai sin duda a garantizar, independientemente de que tamén en Palmeira teñamos que cambiar na carretera general o que é parte do servicio. Un está aprobado, se non me equivoco, hasta Miñoteiro, non? E quedaría o tramo que sería de Miñoteiro Rúa do Norte, pero si vai a mellorar e si vai a poder facilitar non só ter agua nun momento igual que teña problemas os depósitos de Ribeira, senón tamén a esos problemas que están dando. Con respecto á guardería, señor alcalde, a guardería da Guiño, que é guardería tamén, non? Non nos usa como guardería, é como ten aquela balaustradiña ali para os meniños pequenos. O parque infantil tamén está por atrás, pero queríalle facer unha apreciación. En esa estrada, na estrada da Rúa Castelao, vostede sabe que antiguamente había era unha estrada que tiña en ambos os lados árbores. A medida que os árbores foron secando, foron estropeándose, se foron tapando os lugares dos árbores. E agora se vai ampliar as beiras rúas pola parte da guardería, hai árbores ali. Espero, señor alcalde, que non quite ningún. En tal caso que os poñan. Me gustaría, xa que estamos sobre o tema, facerlle constar que en todas as obras que se fagan se respeten as árbores que hai e, ser posible, se poñan novas. Mais nada, gracias. Nada, xa eso é o que intentamos. A veces é imposible, porque o árbol é un obstáculo, sobre todo para a accesibilidade. Pero o que se intenta é que en cada obra haya máis árboles dos que hai. En Castelao, evidentemente, pois en algún sitio podense poñer, en outros sacan servicios a outro tipo de usuarios, pero en esa concreta non levan ao traslado de ningún árbol porque non se afecta a ningún. Pero que non se van a afectar, quero dicir. Señor Vilas.
Gracias, señor alcalde. Desde o Partido Socialista imos a votar a favor da proposta de ditame da alcaldía, como non pode ser de outra forma estes investimentos, xa que 3 dos proxectos foron peticións realizadas polo noso grupo municipal na pasada legislatura e forman parte do noso programa electoral. Lamentar a falta de continuación entre a acera da Meixida e a acera dos Mosqueiros. E sobre o acondicionamento do entorno do Conservatorio de Aguiño, nos gustaría que se respetaran as árboles existentes, como comentou aquí o compañeiro anterior. Gracias. Sí, señor Vicente. Señor alcalde, bueno, le vamos a responder con toda la educación, ya que siempre nos pone nuestro grupo de maleducados. Le vamos a responder con toda la educación. Le voy a decir también que nosotros hemos configurado una lista con toda la tranquilidad, pidiendo a la gente si quiere formar parte de ella. En su día, algunos, como dice usted, también formamos parte de su lista. Ha sido el único error decirle que sí en su momento, como ya le he dicho más de una ocasión, tanto unos compañeros como un servidor. En las obras que usted nos trae, poco que decir, en la carretera esa que va al Campo de Fútbol en Oleiros, simplemente creo que mencionar, dada su capacidad de trabajo, pues, hombre, mencionar que es una carretera de la Diputación, con lo cual ya podría usted que la gestionara directamente la Diputación y no usar fondos del Ayuntamiento. En el tema de Aguiño, como puede usted suponer, tengo que hacer una mención ahí. Hace unos años, siendo aquí un servidor también concejal, se acordará usted que habíamos hecho una cámara de aire en la parte que va hacia el parque infantil para subsanar las humedades que había en aquel momento en la zona del bar. Me parece muy bien eso que dice usted de esa pintura, la pintura exterior, pero también yo me gustaría que hiciera mención y tuviera en cuenta que la gente allí también se queja. Hay alguna gotera en el tejado, o sea, tener en cuenta también una revisión en el tejado, tener en cuenta también toda la fachada que da hacia el campo de fútbol. Hay unas humedades por la pared, convendría a lo mejor, igual que se hizo en su caso, la pared aquella, haciendo esa cámara de aire hacia el parque infantil, sería conveniente a lo mejor hacer una cámara de aire para aislar, porque ahí tienen los instrumentos, hay humedades. Yo le diría también, ya que va a condicionar el entorno, no sé lo que dirá usted, pero yo creo que aquel muro que en su día, pues cuando por antaño era guardería, ahora ya no lo es, señor Cobas, desde hace muchos años, yo creo que ese muro, que linda con la calle colindante, yo creo que ese muro se podría estudiar de retirar y ampliar con la calle por medio el parque donde está ahora el hórreo, que está muy bien, y se podría hacer todo un continuo ahí, porque de esa manera, pienso yo, queda esa zona, ese parque infantil tan cerrado ahí, que da para usos, digamos, raros. Y después, yo esa zona de ese parque infantil, si lo quiere mantener ese parque infantil, que yo también tendría mis dudas de mantener ese parque infantil ahí en esa parte tan escondida, que a lo mejor podríamos hacer zona verde simplemente, abierta, sin ese muro, yo también miraría, si usted lo ve conveniente, en dotar de más iluminación, porque esa zona entre la parte de atrás del conservatorio y la vecina colindante, pues queda una zona bastante oscura, como le estaba diciendo yo antes, ese escondrijo ahí. Con lo cual habría que dotar de una iluminación ahí. Y nada más, simplemente que no se centre tanto, como a usted le gusta muy bien a veces en las fachadas, en lo que se ve mucho, sino también dentro del conservatorio hay goteras, hay problemas que me lo están diciendo continuamente gente que usa esas instalaciones. Por lo tanto, no se quede solamente, le pido, en esa fachada, sino yo le pediría retire ese muro, si puede ser, dote de iluminación ese parque infantil y acondicione esa zona como está en el proyecto. Nada más, muchas gracias. Gracias, a usted rindenlle bastante ben 50.000 euros, por lo tanto, chegan... Bueno, le digo eso simplemente, no se dedique solamente a la fachada. Ya acabou. Vale. Sus sugerencias pois xa serán tidas en conta en outra ocasión, pero 50.000 euros son 50.000 euros. Por lo tanto, chegan para o que chegan, e habrá quen o estire máis ou menos, pero eso vai tamén a concurso público.
Dito iso, pasamos a votar o que é a proposta de alcaldía. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Queda aprobado por 20 votos a favor e unha abstención. Moitas gracias.